Bueno, moi boa tarde a todas e a todos. Antes de dar comenzo ao pleno ordinario, o último do mandato deste de abril e de atender as peticións de intervención veciñais que hai para a sesión correspondente, toca agardar, desgraciadamente, un minuto de silencio polas 4 víctimas por violencia machista dende o anterior pleno ordinario. Bueno, imos a dar comenzo ao pleno ordinario. Antes de comezar ca orde do día, hoxe en Xunta de Portavoces autorizouse varias intervencións veciñais solicitadas. A primeira é a de Inés Jurjo, veciña de Alfredo Brañas, nunha solicitude feita a nome de Emilio Bouzas. E logo hai varias intervencións por un punto da orde do día que ten que ver co punto terceiro, que é o antigo Colexio Manuel Peleteiro, e unha modificación puntual do Pexón, que se decidiu agrupar, non? Ou polo menos solicitar as persoas que querían intervir unha agrupación. Van intervir dúas persoas, Paula Sánchez Landeira, de Enrede, e Delmiro Prieto, de Santiago Centro. Bueno, dentro da medida que podades os dous adaptarvos os 5 minutos, aínda que somos xenerosos, pois xenial, e senón un poquinho máis de tempo, non? Entón, imos a comenzar con eso. Primeiro é a intervención de Inés, e logo a intervención conxunta de Paula Sánchez en nome de Enrede e Delmiro Prieto en representación de Santiago Centro. Así que imos a dar comenzo primeiro con estas intervencións. Inés, benvida, é a túa quenda. Bueno, eu chamo-me Inés Jurjo. Non sei se se oi, porque... Sí, non? Son a veciña de Alfredo Brañas. Eu veño a falar no meu nome, do da miña familia, e tamén de veciños e veciñas que, como sucede no meu fogar, carecemos do dereito ao descanso noturno. En outubro de 2016 abriuse a discoteca A Facultade, chamada anteriormente Liberty. Logo de 3 anos sin disturbios na rúa, foi nos inicios do 17 cando empezan os grandes problemas nesa calle. Chegou o fenómeno que se chama o botellón. No primeiro tramo da nosa rúa, que leva a que mozos e mozas a comportarse salvaxemente sen ningún control. Berros, cánticos, golpes durante a madrugada. Existe un absoluto descontrol das condutas. No meu fogar, que dá á rúa, fixemos o posible por minimizar o ruído exterior. Construímos 3 tabiques. Na parte diante, onde colocamos, ademais, 3 ventanas, todas elas de doble cristal, perindo así o ruído infernal, que logo espertar é imposible volver a quedar a dormir. Fixemos o posible por chamar a policía, pero este é un treito tan estreito que non pasa ningún vehículo, e se o pasa, faino sin actuar, contra ningunha persona que as noites dos mércores, xoves, vernes e sábado impiden que podamos descansar como calquer outro veciño e veciña de Santiago. É certo que nos tocou vivir diante dunha discoteca, pero
a normativa municipal está ben clara, verdade? En canto ao ruído, a norma di que deberá manterse dentro dos límites que exixe a convivencia cidadá. Ademais, fisa que queda prohibido cantar, berrar ou vociferar no horario nocturno. E fisa sancións para todas aquelas perturbacións que impiden o descanso. A miña pregunta é, deixo a todos vostedes a seguinte: cantas denuncias fixo a policía o ano pasado nesta rúa e parte deste ano por este motivo? En canto ao botellón, é ben sabido que o Concello erradicou anos atrás o botellón, fenómeno que embrutece hoxe en día os nosos mozos e mozas, facendo que perdan o control da bebida e do seu comportamento. Pero que seguiu neste último ano? Que se conseguiu? A este fenómeno volvese a acontecer outra a maiores, que son os menores. Xa que con bo criterio a discoteca non nos deixa pasar. Entón, que fan? Arremuíñanse diante do local da discoteca, bebendo sin control, aínda que nos últimos meses non foi a máis debido a que están en horario de exámenes. Me queda moi pouquiño, Quisera saber cantas denuncias fixo a policía nos botellóns que se fixeron celebrado destes primeiros do curso no tramo desa rúa. A empresa Urbaser encárgase con varios operarios de tirar o lixo antes das mañáns para que a vecindade non nos encontremos ca esterqueira que se está da calzada. Unha reseña pos mesos. Ao non existir control policial, os portais e comercios quedan decenas de mesadas, vomitonas, e temos sorte que partes deses mesos e vomitonas quedan na rúa. Entonces, a empresa Urbaser tamén afana a súa limpeza para que a calle este limpia. Que pasa nos nosos portais? Nós temos que encargar da limpeza, por suposto. Cando toca fin de semana, temos tremendamente que hasta o luns non hai forma de terse portar limpios, quedando un montón de cheiro durante todo o fin de semana. Unha visita, eu invito a todos vostedes, unha visita do primeiro octavo de Alfredo Brañas, calquer día da movida, deixa un panorama que ninguén de ustedes lles gustaría para o seu domicilio. Supoño que, como nos casos anteriores, tampouco me poidan presentar ningún número de denuncias por mesos na rúa. O control dos gravísimos problemas que sufrimos os veciños é inexistente, e esa é a responsabilidade dos que nos gobernan, a de escoitar, atender e comprender os veciños, que non podemos dormir e poñer os medios necesarios para que a movida se faga completamente compatible co descanso nocturno. Buscar un equilibrio para mozos e mozas son necesarios, son para que non fagan o que lles pete, sen medo a nada, xa que non hai ninguén que os visíe. Só necesitamos o punto de equilibrio que virá dun control policial. Neste último ano, romperon o noso edificio cristal do portal, telefonillos, sin ter que decir que os temos que arrensar nos mesmos. Pero para eso temos que facer unha denuncia policial por vandalismo para que nos entre no seguro. Preguntoulle a vostedes, que nos queda agora que recentemente lle acabaron de aprobar o incremento da fora discoteca de 400 a 700 personas? Os veciños negámonos a dar por natural que diante das nosas vivendas se leven a cabo actividades incontroladas que afectan o noso descanso nocturno. Temos dereito á nosa saúde, respeto da propiedade privada. Estes dereitos fundamentais non están a ser respetados nin estamos a ser defendidos polos responsables políticos que teñen que facer cumprir a normativa e a lei. Fai uns meses houve denuncias na prensa e por ese motivo durante uns días houve patrullas da Policía Nacional e algunha vez da Policía Local situada na rúa. É verdade que non chegaron a actuar ante a multitude que tiñan diante bebendo e berrando. É de agradecer que a súa presencia policial disuadía dos comportamentos máis salvaxes. É preciso que o que lles exiximos que contemos coa presencia da policía tantas veces requerida telefónicamente para as urxencias nocturnas, cousa que nunca aparecían. Para controlar os berros, cantos, liortas masivas e golpes, e equipos de música que case nunca logrou a súa presencia. Con moito pasaba un coche moi discretamente. Benvidos sean eses puntos fixos que houve da Protella Nacional e local que ahora mismo xa non están en ningún punto. Como para finalizar, os veciños instamos os responsables políticos a que estes deben facer os responsables policiais para controlar estas condutas que nos últimos anos se lles escapa das mans
causándonos tantos trastornos, que poñan controles policiais específicos con puntos fixos, tanto durante o transcurso da noite como ao pecho dos locais, para controlar ditas condutas. Temos dereito a pedir un equilibrio en todas estas condutas. Moitas gracias pola súa atención. Moitas gracias a ti pola tua intervención, Inés. Pasaríamos logo a segunda quenda de intervención sobre o punto que se vai a debatir da modificación puntual de Peleteiro, que a intervención de Paula en representación de Enrede e de Delmiro Prieto. Paula, benvida e a túa quenda. Boas tardes, son Paula, veño falando en nombre de Enrede, en nombre de Santiago Centro, en nombre de Agadea, en nombre de veciños don Sánchez. Non sei se está conectado, Luis, o... Sí? Vale, perdoa. Estou un pouco afónica, o sea. Nada, dalle. Bueno, escoitastes máis aquí, non? Bueno, veño falando en nombre de toda esta xente. Levamos 16, 17 anos con Peleteiro, como sabedes, totalmente morto no medio da cidade. Isto está afectando gravemente a todo o entorno, aos veciños, aos comerciantes. Sabemos que este é un punto clave para que o Ensanche colla se dinamice máis. É necesario en este momento. Estamos aquí porque chegamos ao acordo entre todos os presentes que viñemos de que queremos que isto sale adiante. Sabemos que hoxe é un día importante para eso, é iso que vos queremos pedir. Fai un ano e medio, 2, empezamos a ter contacto co Concello porque sabíamos que estaban con este tema. Nos pediron a nosa opinión, o cal nos encantados de poder participar en isto. As cousas que nos pedimos para isto, como, bueno, se sale unha prensa, supoño que todos estades informados, que os que estades aquí, bueno, 900 metros para espacio público, unha plaza pública a 1300 metros, a poder ser que sea cuberta con infraestructura para que poidamos facer actividades, cousas porque é necesario, xa que cada vez que temos que facer algo temos que pedir carpas, temos que gastar moito diñeiro, gastar o Concello tamén diñeiro, que ao final, se se suma, non dan as contas. Entón, por outra parte está a plaza, aparcamiento público, e despois tamén está o tema que tamén nos interesa bastante, que si se usa para temas comerciales ese espacio, que sea respetuoso co resto, que sea un comercio que nos complemente, non que nos absorba ou que nos... Xa nos entendemos, non queremos un gran centro comercial. Entendemos que si pode haber comercio, pero que nos complementemos, que estemos todos xuntos para que o Ensanche funcione. Despois tamén hai outra parte, que pola que tamén está aquí a Agadea, que tamén pedimos ese local de 900 metros cuadrados para ambos usos, para usos públicos, porque sexa necesario, e despois tamén nos propoñíamos un centro de día, xa que, coñecendo a Isabel, gracias a poder colaborar en estas cosas no Concello, conocimos a Isabel de Agadea, por eso estamos todos aquí, nos dixo que hai unha realidade de que os maiores de 75 anos non teñen onde estar en este momento en Santiago. Entonces, pois tamén, claro, son os nosos maiores, todos vamos hacia aí. Tamén o vemos moi importante, por eso estamos aquí. A nosa petición é esa, que isto sale adiante xa porque é preciso. Se vos tendes que puntualizar cousas, non sei, non nos vamos a meter nos metros restantes, eso xa é unha cousa vosa, que tendes que mirar vos, que para eso estades. Nada máis, penso, non? Non sei, Delmiro, se queres añadir algo. Delmiro. Bien, pues muy buenas tardes. Prácticamente Paula ya hizo una definición bastante exhaustiva del tema. Yo simplemente, pues a lo mejor, pues complementar, hacer un poco cronología de los hechos y decir que efectivamente desde hace aproximadamente 2 años venimos trabajando de una forma bastante intensa con el Concello, concretamente con el concejal, el señor Duarte, que en este sentido el proyecto inicial era uno
y a raíz de todas las demandas que fuimos presentando en función de las necesidades que nosotros detectábamos en el entorno, pues se fueron teniendo en cuenta, se fueron acogiendo para hasta llegar al punto en el que estamos. Por ejemplo, ahora, Pablo, de área comercial pasamos de 12.000 metros cuadrados, donde iba un centro comercial, a 3.500, cosa que nos parece una cosa ya más razonable. Y en este sentido, para resumir y para concretar, decir que el proyecto inicial creo que es un buen punto de partida, más allá que en el periodo de alegaciones o demás se pueda mejorar, y eso bienvenido sea siempre. Y por la parte que nos corresponde a nosotros, no otra. Yo simplemente quería pues hacer un llamamiento pues un poco al compromiso, y que esto que no se paralice, y que mucho menos que a lo mejor sea pues motivado a un momento puntual, como puede ser el caso que en otro momento a lo mejor hubiera sido de otra forma. Yo creo que la finca de Peleteiro es un espacio clave, en un lugar clave y en un sitio estratégico y clave, no solamente del ensanche de Santiago, y que tenemos que pensar todos un poco en esa clave, en clave de ciudad, en clave de ensanche, en clave de vecinal, en clave de actividad, y no en otra. Por lo cual, yo desde aquí me gustaría instar a todos los grupos, en este caso, a asumir un poco ese compromiso y que no se paralice el proyecto y que pueda seguir adelante. Nada más. Gracias, Delmiro, gracias, Paula. Pola vosa intervención, gracias, Inés. Pasaríamos logo ao propio pleno ordinario. Antes de comenzar, as urxencias, non? Hai hai 5 expedientes que xa se falaron na Xunta de Portavoces. En caso de ser aprobada a urxencia, serán debatidos nunha única quenda de debate, e que veñen a ser modificativos de crédito na medida en que os orzamentos están prorrogados. O primeiro é unha modificación reguladora da tasa pola prestación do servicio de recollida e tratamento de residuos sólidos urbanos. Logo temos tamén unha aprobación dun expediente, a resignación da finalidade de préstamos, préstamos formalizados no 17 e no 18 asignados a varios proxectos de gasto, 2017-2 da EDUSI, para o financiamento da chega municipal da anualidade de 2019, do proxecto de gasto 2019, 2 EDUSI 2, relativo a actuación incluída na EDUSI coa denominación reurbanización da Rúa Clara Campo Amor. Os nomes os escribe un poeta. Logo hai un terceiro modificativo tamén que ten que ver cun expediente de suplemento de crédito número 2019 suple 02 por importe de 503.000 euros para atender gastos de vengados no exercicio 2018 con documentos justificativos presentados formalmente no exercicio 2019, financiado con baixas por anulación. E logo hai tamén unha proposta de modificativo nun expediente de crédito extraordinario 2019 CRES 04 por importe de 206.976,23 euros para atender gastos de vengados no exercicio 2018 con conformidade administrativa no exercicio 2019 financiado con baixas por anulación. E un quinto expediente que de modificacións na relación de bens e titularidades do proxecto técnico de expropiacións da estación de Intermodal, que ven ser un aumento, creo que son de 3.000 euros máis ou menos asentados para as expropiacións resultantes do proxecto de Intermodal que xa está en curso. Estos son os 5 expedientes. Sometemos, hai que sometelos individualmente, señor secretario? Sería con 20, porque non, salvo que estén todos de acordo na unanimidade, non sei, sino individualmente, claro. Bueno, pues empecemos. Modificación na relación de bens titulares do proxecto técnico de expropiación da estación Intermodal primeira fase. Votos a favor? Postela aberta. PSOE BNG. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Popular. Quedaría declarada a urxencia. A segunda urxencia sería modificación da ordenanza 316 reguladora da tasa por la prestación do servicio de recollida e tratamento de residuos sólidos urbanos. Votos a favor? Postela aberta. PSOE BNG. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Popular. La urxencia quedaría declarada. El tercero sería proposta da Consellería Delegada de Economía e Facenda relativo á reurbanización da Rúa Clara Campo Amor. Votos a favor? Postela aberta. PSOE BNG. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Popular. Quedaría tamén aprobada a urxencia. A penúltima é a relativa a suplemento de crédito con número 2019 suple 02. Votos a favor?
Postela aberta, PSOE, BNG. Votos en contra, ningún. Abstencións, Grupo Popular. Quedaría tamén declarada a urxencia. E a última sería expediente de crédito extraordinario número 2019 CREX 04. Votos a favor. Postela aberta, BNG, PSOE. PSOE, BNG. Votos en contra, ningún. Abstencións, Grupo Popular. Quedaría así mesmo declarada a urxencia. Moi ben. Pois estos puntos serán debatidos a partir do punto 8 ahora mismo do primer tramo do pleno. Imos a seguir ca orde do día. O primeiro punto que figura no orde do día é a aprobación se procede das actas correspondentes ás sesións ordinarias do 21 e o extraordinario do 30, ambas de marzo de 2019. Algo que engadir a acta, algo que dicir? Non? Se entende, señor secretario, aprobada por unanimidade o acta. O segundo punto sería a toma de posesión do cargo de concelleiro de don Antón Barba, que entendemos, señor secretario, que non se encontra na sala de plenos e que non vai tomar posesión. E pasaríamos ao punto 3, que é a aprobación inicial da modificación puntual do PSOM no ámbito do PERI 12, antigo Colexio Manuel Peleteiro. Son 5 minutos primeira quenda, 3 minutos. A veces 5 minutos primeira quenda, 3 minutos segunda quenda. Jorge, a tu quenda. Moi boas tardes a todos e a todas. Boas tardes aos veciños aquí representados de Don Sánchez. Boas tardes Paula de Enrede, Delmiro de Fundación de Santiago Centro. Boas tardes Isabel de Agadea. Bueno, boas tardes a toda a veciñanza Don Sánchez. E hoxe traemos para aquí a aprobación inicial da modificación puntual do PSOM no referente á parcela do Peleteiro. A ordenación vixente ven do ano 2003 na que se fixeron unhas ordenanzas especiais para este ámbito tras o traslado do Colexio Peleteiro a Montouto. Aprobouse un PERI que no 2005 que foi incorporado definitivamente no PSOM do 2008. Pese a existir sentenzas que declararon a súa nulidade, esta ordenación foi incorporada ao PSOM e despois de varios recursos no ano 2016 acaba, por decirlo así, a carreira judicial desta ordenación, sendo anulada a ordenación, pero recoñecendo que estaban ben anulada a ordenación, pero que como está incorporada no plan xeral e como estudo, como proxecto de compensación sigue vivo, pois di que hai que desenvolverlo según esa ordenación que estaba prevista, na que entendemos, tal e como decían os representantes don Sánchez, bueno, pois que hai un exceso de uso comercial con ata 12.000 metros cuadrados para un gran centro comercial. Podía ser que en algún momento fora positivo, entendemos que hoxe sería unha ruína para o comercio de proximidade e tamén, bueno, pois tiña unha ordenación que entendíamos que non era máis aceitada con exceso de edificabilidade ata 23.500 metros cuadrados. Despois desta sentenza do 2016, no 2017 le traducemos a pleno unha suspensión de licencias neste ámbito de planeamento para poder estudar cal sería a mellor solución para este ámbito. Durante este tempo, durante estes 2 últimos anos, estuvimos traballando ca veciñanza e, froito de todo ese traballo e do traballo técnico, houve unha primeira versión que veu no mes de abril de 2018 para remitir o documento de avaliación ambiental e o borrador da modificación puntual que se propoñía para remitila á Xunta de Galicia. Aquela modificación, tal e como quedou de manifesto tamén neste pleno, bueno, pois non era a máis satisfactoria para a maioría da corporación, porque todos aquí entendíamos que era mellor liberar os espazos públicos que hoxe en día xa estaban libres de edificación, onde están as pistas deportivas, concentrar ali o espacio público, e ese mismo criterio pois era o que apoiaban tamén todas as asociacións cas que nos reunimos no Sánchez. Por lo tanto, dende entón estamos traballando conjuntamente cas asociacións e tamén co Sareb. Quero agradecer aquí o traballo do Sareb tamén para poder desenvolver esta iniciativa, e froito dese
ese traballo pois traemos hoxe para aprobación unha ordenación que no básico cumple con todos aqueles criterios que xa aprobamos ou falamos deles e estaban contemplados na remisión do documento de avaliación ambiental, pero ademais están complementados recollendo todas aquelas peticións que se fixeron. En concreto, este anteproxecto pasa de reducir dos 23.500 metros cuadrados que había de aproveitamento a 19.900. Esta reducción permítenos facer un espazo público, unha plaza de maior calidade, reducir as alturas, reducir a volumetría xeral. Algo fundamental para proteger o comercio creemos que é a reducción dos 12.000 metros cuadrados a tan só 3.500, os que entendemos que entran na planta baixa para manter a mesma estrutura que todo ensanche e o uso do comercio quedaría en planta baixa. E por outra banda estaban contemplados 4.500 metros cuadrados de vivenda libre que quedan e habería un resto de edificación en altura, hasta esa altura máxima que tiña, que pretendemos destinala a vivenda, pero con un compromiso moi claro. Cando dentro da nosa cidade se introduza a vivenda, teremos que facer posible tamén que haxa vivenda de protección. No tramo de vivenda novo que hai, se inclúe un 30%, sumando eso a vivenda que xa existía libre, ao final, para todo este ámbito queda un 20% mínimo de vivenda protegida, porque para nós é fundamental que a vivenda protegida non sexa só para as periferias. Entendemos que, aínda que non teñan que non pode ser a renda unha cuestión de zonificación na cidade. Defendemos o dereito á vivenda das clases menos favorecidas tamén no centro da cidade. Con todas estas propostas recollidas, pois esa reducción de edificabilidade para comercial, tamén contemplando a cesión dese espazo para centro de día, de acordo ca petición, esa insistencia de Agadea en recoñecer que a xente vai envellecendo e é necesario cuidala. Por lo tanto, é necesario poder ter centros de día descentralizados e ali teríamos unha boa oportunidade. Bueno, pois traemos esta ordenación que creemos que recolle as peticións que se fixeron neste pleno por parte de todos os grupos e tamén os que se fixeron por parte da veciñanza. Por parte da veciñanza, do sector comercial, por parte da Agadea, e creemos que recolle a mellor solución para a nosa cidade. Sareb asinou un convenio aceptando esta reducción de edificabilidade, e estes cambios de usos. Na actualidade, ese convenio está pendiente de que se poda levar adiante esta modificación. Hoxe traemos a aprobación inicial que permitiría suspender por 2 anos máis as licencias. Se a día de hoxe aparecer alguén que pedira licencia cos 12.000 metros cuadrados, teríamos que darlla. É imprescindible suspender licencias, facer a aprobación inicial e poder seguir adiante con este proxecto que mellora a cidade. Igual que na aprobación da avaliación ambiental tivemos un apoio deste pleno, hoxe, recollendo a petición tamén da veciñanza, pedimos o apoio para esta modificación puntual. Gracias, Jorge. Goretti. Ben, boa tarde. Idesme permitir que a primeira intervención deste derradeiro pleno ordinario deste mandato sexa para despedir formalmente, ainda que logo fagamos fora de maneira máis informal, a aquelas persoas que non imos partillar pois este salón de plenos, que fican liberadas de estar neste espazo constrinxido, e as que lle desexo pois toda a sorte do mundo no persoal a partir destes momentos, a Manuel, a Maite, a Claudio, a María, a Pepa, a Manolo, a Paco, por suposto, meu ben querido Rubén. E tamén quero, pois, como non podía ser de outra maneira, saudar a veciñanza aquí presente e comezar dicindo, pois claro que estamos diante dunha reforma, é certo que ten moitísimos anos, ten moito tempo, máis de 15 anos tratando deste tema, e non creo que sexa o momento de avaliar. Igual se fixéramos ese debate estaríamos aquí horas dicindo se o proxecto que se presentou no seu momento hai máis de 15 anos era o correcto ou non. Seguramente sería discutível, igual non nos poñíamos de acordo, non? Pero o que é evidente que hoxe, o que creo que non é discutível, que ese proxecto para hoxe non é viable, non era bo. Ese proxecto para hoxe non é o que precisa Santiago. Santiago ten dentro dos seus problemas un grande en que todas as persoas que estamos aquí coincidimos, que é o problema de potenciar e reforzar o comercio de proximidade, e por tanto que con todos eses problemas, se realmente ese proxecto fose tal e como estaba, o que seguise adiante, o que faríamos sería agravar a súa situación de crise, agravar unha
unha situación que nestes momentos creo que temos que contribuir justamente ao contrario. E tampouco, como ben comentaba a veciñanza, o que non podemos facer é que continue a deteriorarse, pois justamente toda a zona, que vayan pasando os anos, que esa parcela continue sen ningún uso e que sexa pois ese espazo un pouco fantasma que está ali, non? Nese sentido, a nós parecenos que a proposta que se fai neste caso de reducción do uso comercial de 12.000 a 3.500, de recoller ese 20% de vivendas de protección oficial, pensamos que realmente é un paso. Creemos que é un paso importante. Iso non vai solucionar o problema da vivenda en Santiago, sabemos que é moito máis grande o problema da vivenda. Moi próximo aquí temos outra zona onde debería de estar habendo vivendas en réximen de aluguer para a mocidade, en Xoán 23, e onde continuamos ano tras ano sen que iso sexa unha realidade, cando iso estaba así pendente nun proxecto ideado polo BNG hai bastantes anos. Mais o certo é que pensamos que é algo que pode axudar a dinamizar e a revitalizar o ensanche, dotando dun espazo e dun espazo público que non tiña até este momento. Entendemos que non ten sentido dilatar o proceso, agardar a que esta proposta xa está aquí. É unha proposta que dá pois esa praza de máis de 1.300 metros cadrados, un espazo de ocio, de esparecemento, que pode axudar ademais a que a xente teña espazos de encontro nun ensanche e a que en toda a contorna pois a xente poida ir a ese pequeno comercio con esa dotación de 900 metros cadrados, pensando pois nese equipamento dun centro de día. A verdade é que entendemos que é un proxecto de cidade e nós tamén entendemos neste caso como a veciñanza que é un proxecto que debería de ter o apoio maioritario, non? Para alén diso, para alén de todas estas cuestións, durante o proceso de tramitación e nas comisión, desde logo que houbo atención a algunhas das cuestións que nos defendíamos, de por onde debía ser a entrada, a saída, de como debería estar ao final esa praza, desa reducción do espazo comercial e, ademais, como acabamos de ver, hai un importante apoio do asociacionismo veciñal que representa ben claramente a Gadea, Santiago Centro, en Rede. A verdade que representa ben claramente, pois nos creemos que o sentir da inmensa maioría de veciñanza do ensanche a respecto da necesidade de calquera proxecto que poida servir para revitalizar e dinamizar a zona nestes momentos debe ser apoiado. Por tanto, eu xa anuncio que como Bloque Nacionalista Galego imos votar a favor desta proposta de reforma da parcela do antigo peleteiro. Moitas gracias, Goretti. Paco, a túa quenda. Grazas, señor alcalde, compañeiras e compañeros de corporación, moi boa tarde. O primeiro é dar a benvida tanto a Inés como Paula, como a Delmiro e as persoas que os acompañan e as persoas que están representando. Primeiro agradecerlles ademais as súas verbas e que estean con nós na súa casa, porque en definitiva esta é a casa dos veciños e das veciñas de Santiago. Dito isto, agradecer as verbas, a lembranza da nosa compañeira Goretti San Martín, que sí que vai continuar para a próxima corporación, igual que os meus compañeiros, tanto Gonzalo como Mila. Eu teño que decir que para nós a proposta que hoxe se trae a pleno, o certo é que hai toda unha serie de puntos de concordancia. O primeiro, e ademais o decían perfectamente os representantes veciñais, é que é un elemento clave, un proxecto clave para a dinamización do ensanche en Santiago de Compostela. Non sei se é a última bala, pero si a penúltima bala para poder darlle un pulo de desenvolvemento ao noso ensanche. Nos estamos tamén de acordo en que esta proposta o que falle manter a proposta anterior, no sentido de que o aparcamento público se mantén exactamente máis co mesmo número de prazas, os 1.395 metros cuadrados da praza pública tamén se mantén, os 900 metros cuadrados de espazo construído que se construirá precisamente para usos sociales, por exemplo, pode ser un centro de día, se mantén con respecto á anterior proposta. E, ademais, estas cuestións están blindadas, están blindadas porque se atopan recollidas no plan xeral. Por lo tanto, para que alguén as poda modificar, independentemente do resultado da votación de hoxe, será necesario que un grupo truxera aquí esa modificación e que a maioría absoluta decidira a modificación deses espazos, a modificación deses porcentaxes. Por lo tanto, ata aí nos concordamos, porque entendemos que a base sae do que foi o proxecto presentado no seu momento. Nós non temos problema
en valorar positivamente a reducción da edificabilidade, é dicir, pasar de 23.500 metros cuadrados a 19.900 metros cuadrados. Non temos ningún problema nese sentido. Os problemas comenzan cando un ve cal é a modificación que se fai. Aí é onde poden comenzar os problemas, vale? O primeiro é que, bueno, se fai unha modificación na que se muda uns metros cuadrados que en principio están dedicados a comercio. Por certo, nunca un centro comercial, non cabe o centro comercial no proxecto que neste momento está vixente, eso non é posible, habería que modificalo, neste momento non é posible, e tamén para usos hoteleiros. Claro, iso se muda en uso de vivenda libre, cun 20% que é o mínimo legal que se pode poñer para vivenda de promoción pública, vale? O mínimo, o 20%. Claro, aquí comenzan a surdir dunha serie de preguntas, non? A primeira pregunta é, bueno, ese 20% cantas vivendas poden ser? Se non lembro mal, unas declaracións do concelleiro de Espazos Cidadáns decía que 34 vivendas de promoción pública de aluguer. Claro, está ben que sexa no centro de Santiago, no Ensanche, pero claro, se pensamos que este concello ten en propiedade parcelas, se non lembro mal, en San Lázaro, en Castiñeriño, en Conxo, e que se poderían ter promovido 500 vivendas para aluguer, se quería, de promoción pública, pois non parece que esas 34 sexan quen de resolver un problema que sí que se podía ter resolto con esas 500. Eso é o primeiro. O segundo é que, claro, o cambio dos usos é un cambio que vai mudar, obviamente, o impacto económico. A pregunta é onde está o informe económico que di cal vai ser ese cambio de impacto económico e desas plusvalías a maiores que poden surdir, canto vai ser para o Concello, porque eu non o vexo no expediente. Como non vexo no expediente, toda unha serie de informes que exixe a Lei do Solo de Galicia e o regulamento que a desenvolve. A Estrategia de Actuación no Estudo Económico, o Informe de Memoria de Sostenibilidade Económica, o Informe Justificativo do Cumplemento da Normativa Sectorial de Aplicación, o informe que fai referencia ás medidas necesarias e suficientes para garantir adecuada conexión do sector cos sistemas xenerais e o informe dos servizos técnicos municipais e das concesionarias que están a prestar os servizos destes servizos xerais. Por lo tanto, topámonos unha vez máis un proxecto dunha gran importancia para esta cidade, un proxecto urbanístico que non ven completo según o que marca a normativa, porque alguén fai unha interpretación distinta da norma, pero eu acabo de ler textualmente o que di a Lei do Solo e o seu regulamento. Por lo tanto, nós, unha vez máis, diante dunha situación como esta, o que lle pedimos ao Goberno de Compostela Aberta é que retire este punto de orde do día e que traia o punto a outro pleno, que xa non será ordinario, xa non será desta corporación, será da próxima, pero que veña completo e, por lo tanto, que con seguridade xurídica para todos podamos tomar esa decisión. Moitas gracias. Agustín. Sí, boas tardes a todos, boas tardes aos representantes nesta ocasión de Santiago Centro, de Enrede, de Agadea, a través de vostedes os seus asociados. Aproveito para, a través do streaming, tamén saudar aos veciños do Ensanche que poden estar escoitando, posto que a obriga dos que estamos aquí é tentar pois representar o máximo número de veciños posibles, non? A verdade é que trae o grupo de goberno, no tempo de desconto, literalmente, deste mandato, a derradeira peza do desenvolvemento urbanístico do Ensanche. Unha actuación, é certo, de envergadura, que implica non soamente un desenvolvemento urbanístico, sino, sin dúbida, a derradeira oportunidade do noso Ensanche. Unha oportunidade para cambiar a dinámica desa parte da nosa cidade que camiña de forma preocupante na senda que no seu día percorreu o casco histórico. Envellecemento da poboación, abandono, peche dos comercios, etc. Polo tanto, é evidente que este expediente non é un expediente máis. E, polo tanto, non se pode ventilar con improvisación ni con oscurantismo. O Grupo Municipal Popular considera que estamos ante unha oportunidade e tamén ante un reto. É urxente, e máis, é imprescindible desenvolver esta peza e, polo tanto, estaremos sempre a favor do desbloqueo e do avance deste proxecto. Pero para apoiar algo hai que coñecelo.
Si estamos ante un proxecto estratégico, este debería avanzar dende o consenso, a participación e a transparencia. Tendo en conta unha evidencia, e é que o grupo que sustenta o goberno ten únicamente 10 concelleiros e necesita a maioría absoluta para avanzar neste proxecto, e tendo en conta que estamos ante un proxecto de cidade, sin dúbida, o que procede neste tipo de expedientes é que o goberno tivera convocada unha xuntanza explicativa co resto dos grupos, que tivera compartido información e tamén os plantexamentos da propiedade, que tivera compartido co resto dos grupos as alternativas, as posibilidades diferentes e as repercusións das diferentes solucións. Claro que sí. Todo isto tiña que ser o traballo feito polo goberno, señor Duarte, señor alcalde, sí. Pero o que constatamos é que non foi. Non se explicaron os cambios de uso, os cambios de distribución, os posibles cambios nas plusvalías, porque hai cambios nas plusvalías tamén. Non sabemos se se fixo ese traballo co resto dos grupos. Sería lexítimo facelo con algún dos grupos que, xunto con Compostela Aberta, permitira acadar os 13 votos necesarios, claro que sí. Non obstante, tratándose dun proxecto estratégico, o lóxico, na miña opinión, sería falar con todos. Que eu saiba, nada disto se fixo, a lo menos con o noso grupo, que humildemente pois ten unha representación que queda reflectida nos 9 concelleiros que están sentados nestas bancadas. Tampouco falaron vostedes de xeito claro e individualizado cos veciños afectados directamente. Que nos saibamos, non convocaron xuntanzas explicativas coas comunidades de propietarios da contorna, nin explicaron o alcance e o contido do proxecto máis aló da ordenación volumétrica. É dicir, vostedes que están no goberno non fixeron o traballo e, polo tanto, que non quepa ninguna dúbida. Si este proxecto non avanza, será únicamente por culpa de vostedes. Señores de Compostela Aberta, é evidente que neste caso, como noutros, sorprendentemente tendo en conta que contan con 10 concelleiros, actuaron de xeito unilateral. Ese, na nosa opinión, non é o camiño. Moitas grazas. Antes de seguir co debate, Paco, un pouco por alusións ao que faz respecto a como está armado o expediente e porque non as fixeches nin na comisión nin na xunta de portavoces. En ningún momento nin solicitaches a retirada, faz aquí hoxe. E porque fixeches aseveracións como que no expediente hai unha interpretación distinta á norma, vale? E dado que aquí hai a persoa que garante da seguridade xurídica da corporación, o señor secretario, eu, antes de seguir co debate, vou a interpelar o señor secretario directamente, porque eu, se queredes entrar no fondo, me parece ben, pero quedarse na cuestión formal, pois verdadeiramente me parece que non há lugar, porque temos un secretario de corporación, e porque non é a primeira vez, e porque a min facer determinadas aseveracións tan lixeiras cando hai aquí un secretario de corporación que eu saiba ti eres asesor da Consellería de Sanidade, non eres asesor xurídico, eu son médico, entón me parecen moi non sei, moi frívolas, por decirlo de alguma maneira, non? Entón, eu xa digo aquí, é dicir, eu interpelo, señor secretario, usted considera que o expediente está tramitado conforme á norma e que ten garantías para poder ser votado? Porque se non o considera, eu retiro o punto de orde do día, modificamos e volvemos a traer. Pero eu prefiro que se entre no fondo, como entrou o señor Hernández, e non na forma, porque entendo que se trae aquí un expediente, porque conta co plácet do servicio xurídico da corporación. Entón, señor secretario. Ben, eu coa venia da presidencia, eu falei co equipo de planeamiento, eles manteñen que é unha modificación que en su contido é a mesma que se trouxe muitísimas veces. Eu sigo o criterio que me marcan os técnicos de planeamiento, que además son xente experta. Dito eso, é unha aprobación inicial. Se hubiera algún tipo hipotético de efecto, podría subsanarse tamén ao longo desa aprobación inicial. En todo caso, tamén é unha aprobación inicial que antes da aprobación definitiva require un informe preceptivo e vinculante da Consellería de Ordenación do Territorio, que ten que mirar o expediente completo, con o que se nese momento tamén a Consellería detectara
algún tipo de erro, defecto, tamén en ese momento se indicaría. Por lo tanto, eu sigo o criterio que marca os técnicos de planeamiento e pareceme que o expediente pode tramitarse. É dicir, se o señor secretario siga o criterio que marcan os técnicos de planeamento e cree que o expediente pode tramitar, eu pediría que nos cinguíramos ao fondo da proposta, porque estar cuestionando a forma é facernos trampas ao solitario, e non a primeira vez. Entonces, segundo turno, señor Duarte. Bueno, a min a veces sorpréndeme certas cousas. En resposta ao señor Agustín Hernández, diríalle que do 18 do 3 ás 12 da mañán hai petición ao seu grupo, igual que se lle fixo aos 3 grupos, de unha reunión para poder falar dos Finca do Espiño e Peleteiro. Está aquí, hai cámara, se pode ver. Bueno, yo... Para falar da finca... E despois me gustaría decir algunhas cousas. Este tema veu a suspensión, fai 2 anos, fai un ano a aprobación inicial, falamos en comisión e en pleno deste proxecto, falouse que a veciñanza durante 2 anos traballouse este proxecto cos grupos e tamén coa veciñanza. De feito, moitas das cousas que se dixeron neste pleno na aprobación inicial incorporáronse e están aí, tal e como recoñecen tanto o grupo do BNG como está reflexado nas actas gravadas, como tamén di a veciñanza. Eu que non lle podo consentir, señor Paco Reyes, que diga cousas que son mentira, falsas. Sí, voulle decir algo. No solo urbano consolidado, Lei do Solo de Galicia, non hai que facer ningunha reserva de vivenda de protección. Cero. Non hai que facela. Cero. Neste caso hai unha modificación e se lle pide á empresa que acepte un 30% da vivenda nova e ao final a suma dá o 20%. Non diga cousas que non son certas, por favor. A Lei do Solo de Galicia, no solo urbano consolidado, non require vivenda de protección. E non diga que non é un informe económico, porque está aí o informe económico. E ademais direlle que no informe da Dirección Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo di que deberá incorporarse como documento as sentenzas, están incorporadas. Deberá acreditarse mediante justificación numérica aceitada que o cambio de uso non comporta aumento de aproveitamento superior ao 30%. Está, ese estudo económico do que fala está aí. E tamén di que no solo urbano consolidado non son exixibles cesións de terreos dotacionais, máis alá do viario. Polo tanto, se se introducen novas cesións, haberá que ter un convenio urbanístico no que os propietarios asuman voluntariamente estas cargas, e ese convenio está asinado por Sareb e por o señor alcalde. Polo tanto, toda a documentación está. Se queren poñer disculpas, terán que dar explicacións ante esta cidade, ante a veciñanza. Pero a mí o que máis me sorprende e o máis triste é que desde que o señor Bugallo anunciou a volta, todos son problemas técnicos. E así pasamos co plan especial que a Finca do Espiño para facerlle oposición a esta cidade. Pero o que máis me sorprende, como lle decía, é que fale da seguridade xurídica. Vostedes, que falen da seguridade xurídica. Non sei se o sabe, pero temos unha demanda da DIF por 10 millóns de euros por un convenio firmado no 98. Esa é a seguridade xurídica do goberno de Bugallo. Temos e xa pagamos unha multa pola sentencia do Parque de Bombeiros e xa está pagado. Esas son as grandes herencias e esa é a seguridade xurídica do gran sector que era Bugallo. Poñan as disculpas que queiran. Neste momento fanlle oposición á súa cidade. Non busquen disculpas técnicas que non as hai. Hai unha demanda clara de toda a veciñanza, hai un bon proxecto que podería ser millorable con máis traballo, pero non digan que non se falou, teñen exactamente o mesmo correo do mesmo día, ustedes, o BNG e o Partido Popular, non digan que non hai vontade de diálogo, porque a única persoa que veu falar comigo foi Goretti e eu si falei co resto da veciñanza. Goretti. Sí. Ben, eu, por un lado, a respecto de algunhas das cuestións que se están discutindo agora, con independencia de que se fale puntualmente, de que se inclúan cuestións que nos solicitamos, como xa dixen na propia comisión, o certo é que un expediente como este merecería dedicarlle todo o tempo do mundo para conseguir unanimidades. É certo que non é calquera expediente, que é un expediente moi importante. Tamén entendemos que é un expediente mellorável, é certo, mas, a pesar de todo iso, entendemos que o que temos que en conta aquí, o que temos en riba da mesa é facer o que sexa mellor para a cidade.
Eu creo que iso é do que se trata agora mesmo. Por iso eu tamén fago unha chamada a todos o conxunto de grupos da corporación, facer o que sexa mellor para a cidade. Eu supoño que todo o mundo pode pensar agora que se isto non se aproba, pois en calquera momento pode vir unha persoa que teña pois moitísimo diñeiro, pode comprar isto a partir de agora e chámenlle como lle chamen, pode facer un centro comercial, o máis parecido a un centro comercial que haxa. Aínda que o proxecto sexa mellorável, desde logo entre vivenda libre e uso comercial nestes momentos, pois nos preferimos esa vivenda libre. Iso pode ser mesmo así, xa sabemos que o 20% non soluciona, que é unha parte pequena e que haberá que facer moito máis investimento en vivenda pública, pero aquí polo menos garántese unha parte diso, e entre vivenda libre e uso comercial, xa digo, sendo mellorável o proxecto, polo menos vai haber esa vivenda libre e unha reducción do uso comercial para non lle facer a competencia directa a todo ese pequeno comercio e comercio de proximidade do ensanche. Entón, eu o que diría era que puxésemos en riba da mesa, independentemente dos intereses de cada quen, de como foi o procedimento, se non hai cuestións que teñan que ver coa forma, porque para iso a nós válenos, entendemos que cando un expediente ven a pleno, ven fiscalizado e ven con todas as garantías, e se non, pois iso está o secretario e coincidimos para advertilo. En caso, o que temos que poñer en riba da mesa é que é mellor para a cidade, aprobar isto ou non aprobalo, e nós entendemos que o mellor para a cidade é aprobalo, que non se siga deteriorando justamente toda esta zona e que evitemos na medida do posible que de repente poida aparecer unha persoa e compralo, porque eu xa o dixen, eu aí sí que discrepo, o proxecto tal e como está agora, eu creo que non é discutible, que non é un proxecto bo tal e como está, e que esta modificación que o mellora. Entón, creo que debíamos de tirar para diante con esta modificación e intentar facelo o mellor posible no proceso de tramitación que ainda hai para diante. Iso, eu creo que é o de mirar en xeral polo conxunto da poboación, independentemente de que probablemente necesitaría, parece, moito máis tempo para conseguir unha unanimidade aquí na corporación, que era o que debería de haber nun expediente desta envergadura e do vital que é, eu creo que para dinamizar e revitalizar o ensanche. Gracias, Goretti. Paco. Gracias, señor alcalde. Pois mire, vostede nos ten recordado, lembrado moitas veces neste pleno que vostede é licenciado en Medicina e Cirurxía, o que é certo. Bueno, permítome lembrarlle no último pleno ordinario que eu son licenciado en Económicas e tamén licenciado en Dereito. Por lo tanto, algo de como se lee unha norma, algo, pouquiño sei, e ademais, por outra banda, me teño asesorado, vale? Por outra banda, mire, é que montan vostedes os expedientes de tal maneira que o informe xurídico que nos presentan non leva a firma do secretario xeral. Supoño que teñen algún catén, pero a que a nos presentan non ten a firma do secretario xeral. Pero vostedes o que queren, non o podo enseñar, non hai ningún problema, non se preocupe, non vou gastar tempo, despois do meu tempo enseño que non está firmado o que nos temos. Mire, pero vostedes queren que entremos no fondo do asunto. Mire, de quen vai ser a titularidade da rede viaria do conxunto edificado? Díganolo, porque non aparece. De quen van ser as titularidades das prazas de aparcamento subterráneo? Ou a regalan ao Sareb, sen un concurso, para uso privativo? Teñen que explicalo. Teñen que explicar si vai haber ou non vai haber unha modificación sustancial na compensación co Concello. Onde está o informe de intervención que di que non? Onde está o informe de intervención que di que non? Onde está? Seguinte, quen vai sufragar o custe da demolición? Tampouco din. Onde están os informes que teñen que decilo? Porque claro, esa é a seguridade xurídica que eu pido, porque quen vai levantar a man neste pleno, polo que nos están pedindo vostedes, somos nosotros tres. Non é Bugallo, nin Xerardo Estévez, nin ninguén máis. Por certo, o convenio do Adif o que se está referindo non o firmou Bugallo, o firmou un alcalde anterior, por exemplo, non o firmou Bugallo, vale? Pero non estou aquí para defender os intereses dunha persoa concreta, eu estou aquí para defender os intereses da cidade, e os intereses da cidade, lle vou dicir unha cousa, non teño claro que o proxecto que vostede presenta sexa o mellor deseño, porque vostedes me cambian unha entrada á praza como había antes, ampla, por unha entrada que é un corredor, que parece a Rúa de Entre Rúas. Claro, é unha das cousas que está facendo. Eu non son urbanista, nin son arquitecto, pero a verdade é que a imaxe que vostede presentou outro día de como van quedar os edificios, a mí lembrame a arquitectura estatalista dos anos 70, e non sei, teño por certo, porque di claramente no seu informe, vostede di claramente que isto é o que lle interesa ao Sareb,
porque vostedes aceptaron a proposta do Sareb. Por certo, di que tamén é aceptada polos veciños. Eu escoitei aquí unhas intervencións, pero non aportan vostedes as actas das reunións que tiveron cos veciños para que vexamos realmente que o que se falou. Iso non aparece aquí tampouco. Polo tanto, mire, o que non teño claro é que sexa a mellor proposta para o ensanche e que sexa a mellor proposta para a cidade. Si sei que este é a mellor proposta para o propietario, para o Sareb. O noso voto vai ser de abstención. Moitas gracias. Agustín, sí, moitas grazas, señor alcalde. É certo, o é, que temos en riba da mesa nestes momentos un cambio de ordenación e de usos que vai na liña correcta, eso é evidente. Agora ben, señor alcalde, señor Duarte, se queren vostedes escoitarme, o resto da tramitación sabes o que non. O resto da tramitación reflicte a realidade deste goberno. Un goberno, e volvo a repetir, señor Duarte, que con 10 concelleiros non tivo tempo de falar co resto dos grupos. A vontade de diálogo, señor Duarte, non queda reflectida nun email o 18 de marzo, a 3 días do pleno da finca do Espiño, porque vostede sabe perfectamente onde teño eu o despacho e sabe perfectamente que estou ao seu dispor, pero tamén xa sei que o mes de marzo, o mes de marzo foi un mes duro para vostede porque tivo que facer xestións para tentar trepar nesa lista de Compostela Aberta, e o entendo, créame, o entendo. Estivo neso, eu estive noutras cosas. En definitiva, estamos ante un goberno que non presenta un proxecto coherente, claro e preciso, que non fala cos veciños, volvo a repetir, cos veciños directamente afectados, e máis, os despreza. Un goberno que non madicou ni un só minuto a explicar lealmente o convenio e o proxecto, volvo a repetir, non dedicou vostede ni un só minuto, ni un só minuto. Un goberno que mesmo modifica os detalles logo ao longo da tramitación a instancias do Sareb e recoñece vostede que está plegándose ao que solicita o Sareb, eso o recoñece vostede. Moitas indefinicións nun proxecto que, sin dúbida, non teño dúbida que debería ser unha das actuacións emblemáticas dun goberno comprometido coa cidade e, por suposto, dun goberno comprometido de verdade co ensanche. E se atendemos o que suliñou o representante veciñal, vostedes levaban anos falando con colectivos do ensanche. Por que non falaron nese tempo cos grupos da oposición? Por que non falaron? Bueno, eso é a realidade deste goberno. Señor Noriega, se vostede é responsable, que teño dúbidas a estas alturas do mandato, moitas dúbidas, deixe a ordenación do peleiteiro para a seguinte corporación. En definitiva, eu únicamente remato cunha petición. Deixe paso, señor Noriega. Vou facer uso da miña intervención de 3 minutos, pero por alusión, María, que me acaba de aludir, porque son respetuoso. Non por outra cosa, pero non o tiña pensado. Vale, as novas etapas nas cidades están falan de futuro, pero o futuro é un concepto baleiro, non? O futuro hai que sempre orientalo cunha finalidade, para que queremos unha oportunidade na cidade, non? E entonces eu sí que penso, evidentemente, que a cidade está nunha nova etapa, non por acción ou inacción institucional, sino porque hai múltiples motores na cidade que instalaron a cidade nunha nova etapa, non? E as novas etapas abren oportunidades, e as oportunidades hai que saber aproveitalas. Eu creo que estamos ante un exemplo claro, non? Eu creo que estamos presentando unha cuestión que non chega a última hora, porque vostedes saben, como sei eu, que no 2017 debatiuse neste pleno suspensión cautelar, porque saben, igual que sei eu, que no 2018 debatiuse a avaliación ambiental e o borrador do plan, e porque agora o lóxico é que veña esta proposta, que é a aprobación inicial dunha tramitación que ten que pasar pola Xunta e a aprobación definitiva. Vale? Por lo tanto,
Primeiro, vou facer unha defensa neste minuto 55 que me falta do traballo da Casa, de planeamento, dos técnicos da Casa e da tramitación do expediente, porque creo que é unha tramitación rigurosa e pensando no ben común. Estamos a falar dunha peza fundamental no ensanche, que fala de futuro, que fala de diminuir unha proposta inicial en termos de edificabilidade, que fala de diminuir impacto dunha gran área comercial porque defendemos o comercio de proximidade, que fala de dotar de equipamentos e que fala tamén de dotar de vivenda de protección no centro do ensanche. Por lo tanto, é unha proposta non especulativa, unha proposta que dimensionada os tempos que corren, unha proposta que entende o ensanche como unha peza fundamental e que, por lo tanto, estamos a falar dunha proposta de cidade. Señor Hernández, non me diga que deixemos para un próximo goberno esta peza, porque eu non son para nada partidario de poñer o raposo a cuidar das galiñas, señor Hernández. Entende? Porque aquí estamos a falar dunha proposta non especulativa, unha proposta que pensa no interés común, que pensa na sustentabilidade do ensanche, que pensa en zona de aparcamento, que pensa en diminución de edificabilidade, que pensa en diminución de gran área comercial e que claramente eu creo que está dentro dunhas coordenadas razonables e unha boa proposta para o ensanche e que foi debatida cos colectivos da cidade. E os 45 segundos, señor Reyes, mal final estos meses. Di vostede que non fala por boca de bugallo, pero fala por boca de bugallo. E iso é ventrílocuo. É dicir, porque estes últimos meses tumbaron os orzamentos positivos para a cidade, tumbaron a proposta da finca de Espiño que diminúe a edificabilidade, tumbaron o plan especial para casco histórico e hoxe tuman unha proposta absolutamente razonable. Non entran no fondo, máis alá de consideracións soviéticas de diseños urbanísticos dos anos 70 que pensan na RDA, eso é no seu subconsciente, señor Reyes, e que non pensan en modelos claramente diseñados por arquitectos e o presidente de planeamento que sabe e que pensa na cidade. Entonces, a pregunta non é por que non queda para despois, a pregunta é por que queren que quede para despois. Que agochan para que a cuestión quede para despois? Que pretenden facer ca peza? Porque eu vos digo unha cousa, e acabo, dígovos unha cousa, se teño responsabilidade de goberno, non o verei, pero se en algún momento non teño responsabilidade de goberno, me gustará ver a proposta que traian, e vos podo asegurar que non van a cumplir con estos parámetros. E se verdadeiramente cumplen, retirarei claramente esta crítica, pero non vai ser o caso. A pregunta non é por que non vos vale agora, senón por que vos vale para despois. Esa é a pregunta desta cidade no modelo urbanístico, e que fala de sustentabilidade. Polo tanto, nós fixemos o traballo que había que facer nos últimos 2 anos e nós, señor Hernández, non poñemos o raposo a cuidar das galiñas. Pasamos a votación. Señor secretario, pasamos a votación. Votos a favor da aprobación inicial da modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal no ámbito do PERI 12 Antigo Colexio Manuel Peleteiro. Votos a favor, por favor. Compostela Berta, BNG. Votos en contra. Ningún. Abstencións. PSOE, PP. Dado que o punto necesita maioría absoluta número legal de membros da corporación, queda rexeitado. Moitas gracias. Por acordo de Xunta de Portavoces pasamos ao debate do punto 4 e do punto 5 nun punto único que ten que ver ca aprobación definitiva do estudio de detalle do ámbito 01 do área de Vite, Grupo de Vivendas Nosa Señora de Belén, e a aprobación definitiva do estudio de detalle do ámbito 03 do área de Vite, zona 03A, Rúa de Carlos Maside, zona 03B, Rúa dos Irmandiños. Por lo tanto, é un único debate, 5 minutos primeira quenda, 3 minutos segunda quenda. Señor Jorge Duarte, a súa quenda. Bueno, este seguinte punto non require maioría absoluta, co cal espero que ninguén faga oposición á veciñanza dos barrios de Vite que están pendentes de ter aprobación dos seus estudios de detalle para poder instalar ascensores. Como ben saben o resto dos grupos membros deste pleno, no ano 2018 trouxéronse para aprobación inicial os estudios de detalle dos ámbitos de Vite e Pontepedriña. Desos 5 ámbitos de Vite aprobáronse 3, quedando 2 pendientes porque a
a complexidade das alegacións e a búsqueda de novas solucións para resolver esas alegacións fixeron necesario pois un maior tempo para buscar aquela solución que pudera responder a estas demandas. Na proposta que se trae no grupo de Nosa Señora de Belén búscase unha solución que permita unha maior amplitude, ascensores máis amplos e mellor recorrido nas escaleiras que permitirían que algunha das alegacións que se facían nese sentido pois poda ser recollido o ascensor que necesitaban esos veciños. Por lo tanto, cúmprense aqueles criterios de mellorar a accesibilidade na reurbanización ata os portais e despois tamén, neste caso, amplíase, estimando unha das alegacións presentadas, amplíase a volumetría destinada a ascensor e escaleiras. Por outro lado, no grupo de vivendas de Carlos Maside, estímase unha das alegacións permitindo poñer o ascensor pola parte traseira e estúdanse outras solucións alternativas entendendo que aquela máis aceitada era a proposta na versión inicial porque as alegacións que se presentaban impedirían que os salóns que dan frente a esas rúas pois tuveran vistas e soleamento e, polo tanto, despois de falar tamén que a veciñanza enténdese que a solución que realmente responde e resolve o problema para todos era a prevista inicialmente incorporando unha solución alternativa que sería pola parte traseira dos bloques. Por lo tanto, espero que haxa apoio para esta proposta para poder completar con estes dous estudios de detalle o ámbito do que se fixo durante o ano 2017 e 2018 e anunciar ou explicar tamén que na actualidade estamos traballando con outros 4 estudios de detalle que permitirán seguir avanzando na colocación de ascensores para as vivendas que non contan con el e poder facer accesibles estas vivendas para a xente maior ou con dificultades de mobilidade. Na actualidade estamos traballando nos estudios de detalle del grupo de vivendas Ultrella, na rúa Avenida de Salamanca, na rúa Oviedo, no grupo de vivendas do Banco do Pobre San Ignacio de Loyola e tamén nun grupo de vivendas na Correllera da Camsa. Todo este objetivo ten un fin claro que é mellorar a calidade de vida da veciñanza, permitir a instalación de ascensores naqueles grupos de vivendas dos anos 60-70 que non contan con eles e un compromiso claro deste grupo de goberno que a accesibilidade da xente maior ou con dificultades de mobilidade ás súas vivendas. Por lo tanto, pedimos apoio para esta aprobación definitiva destes dous estudios de detalle de VITE. Gracias, Jorge. Rubén. Moitas grazas, señor alcalde. Moi boa tarde a todos e a todas. Para o Grupo Municipal do BNG, certamente, nos plantexe algunha dúbida a contestación de algunha das alegacións concretas plantexadas por veciños e veciñas desta zona de Santiago, non? Si ben, para nós, o que resulta indiscutible é que debe primar o ben común sobre o lexítimo dereito ou a lexítima visión particular de algúns dos propietarios. Por que digo isto? Porque, bueno, eu creo que si é discutível, e creo que é, pois se é mellor que o ascensor vaya por dentro ou o ascensor vaya por fora, se iso en termos económicos ten que ser máis ou menos barato, se iso en termos estruturais pois ten máis ou menos problemas, entra dentro do discutible, pois pode haber xente que opine dunha maneira, pode haber técnicos que opinen de outra. O que non resulta discutível, tal como dicía tamén o concelleiro, é que estes estudos de detalle van a permitir pois unha accesibilidade a unhas vivendas que hoxe non a teñen e, polo tanto, mellorar sustancialmente a calidade de vida pois dunha parte da poboación do noso concello que ademais está especialmente avellentada, non? Polo tanto, xa digo, aínda que nós temos algunha dúbida, creemos que se resolven outras alegacións, por exemplo, a do número 24 de Carlos Maside, a que facía referencia ao concelleiro a respecto á visibilidade e outro tipo de cuestións, creemos que se resolven correctamente. Hai outras pois, que nos parece que igual era posible buscar algún outro tipo de encaixe, pero en calquera caso, globalmente, nos imos votar favorablemente os dous puntos polas razóns que comentaba. Moitas gracias, Rubén. Paco. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, a mí gustaríame facer dúas preguntas con respecto a estes dous expedientes, non? Xa sei que cando lle preguntamos a Compostela Aberta no pleno, pois ir contra a cidade, pero bueno, teño que facer as dúas preguntas. Mire, a primeira é como é posible que isto fora un proceso participativo e consensuado coa veciñanza e que teñamos tantas alegacións sobre un tema fundamental como é a ubicación dos ascensores e que
resulta que incluso asociacións, non soamente veciños particulares, sino nas asociacións se están plantexando nese sentido de alegacións. Despois, a segunda cuestión é, din que non é posible facer caso das alegacións que presentan os veciños, as veciñas e as asociacións de veciños, pero en algún caso en concreto din que sí que é posible. Por lo tanto, a miña pregunta é por que un sí e por que outros non. Entón, se me contestan, por favor, estas dous preguntas, pois fixaremos a nosa posición. Moitas grazas. Agustín. Moitas grazas. Despois da aprobación definitiva no mes de decembro pasado de 3 ámbitos da área de rehabilitación integral de Vite, terán vostedes 4 meses despois 2 ámbitos deste mesma área para a súa aprobación definitiva. Neste caso son o ámbito 1, Grupo de Vivenda Nosa Señora de Belén, e o ámbito 3, correspondente a Carlos Maside e a Rúa dos Irmandiños. O obxecto destes estudos de detalle, ao igual que os aprobados hai 4 meses, é, abro comillas, establecer os criterios de intervención para a introducción de ascensores e outros elementos para a mellora da accesibilidade das vivendas e a envolvente térmica das mesmas. Unas vivendas construídas maioritariamente na década dos 70 do pasado século. A estes 2 estudos de detalle presentáronlle as persoas residentes nestes bloques preto de 50 alegacións. Na súa inmensa maioría eran contrarias á solución de instalar os ascensores polo interior dos edificios. As alegacións foron todas elas, agás unha correspondente á Rúa Carlos Maside, desestimadas no informe dos técnicos e tampouco foron consideradas na proposta final que aquí presenta o Goberno. Como xa sinalamos 4 meses atrás, os traballos para a aprobación da Declaración Integral de Vite quedaran a mediados do 2015 únicamente pendentes da fiscalización da intervención para a súa aprobación pola Xunta de Goberno Local e posterior envío á Xunta de Galicia para a súa aprobación. Estamos a falar de mediados de 2015. A Xunta declarou a área de rehabilitación integral de Vite en febreiro de 2016 e as aprobacións iniciais dos estudos de detalle son dos inicios de 2018. É dicir, levoulles 2 anos para a aprobación inicial. Estas 2 propostas para a aprobación definitiva veñen hoxe, 14 meses despois. Desde o Grupo Popular seguimos apoiando a rehabilitación de Vite e do resto dos barrios, como a Cidade Histórica, Pontepedriña ou Vista Alegre, que presentan evidentemente grandes problemas de accesibilidade e de habitabilidade pola antigüedade dos seus edificios. Hai meses, señor Duarte, señor alcalde, tiñamos dúbidas, pero hoxe xa non temos ninguna dúbida sobre a incapacidade deste goberno para enfocar estas actuacións tan necesarias desde unha óptica con consenso, coa empatía coas asociacións veciñais, na procura da súa máxima implicación e tamén a capacidade do goberno á hora de afondar na análise dos documentos técnicos coa dilixencia, a eficacia e a profesionalidade requerida nestes casos. E tamén a hora de captar e canalizar os recursos para as actuacións e, sobre todo, para a súa correcta execución. As nosas dúbidas foronse despexando, por certo, ao ver a actuación do goberno en Vista Alegre, onde, aínda hoxe, despois de ter a obra adxudicada en 4 anos, non foron vostedes quen de poñer fin ás actuacións mentres a veciñanza segue a espera. En o caso de Guadalupe e Vite, os seus anuncios tamén esperan aínda 4 anos despois polos feitos. O nivel de alegacións presentadas a estes 2 novos estudos de detalle véñenos a indicar que o grao de información, de coñecemento e de contacto coa veciñanza non foi nin o necesario nin o desexable. E iso é unha cuestión moi importante a hora de lograr a implicación da veciñanza e con iso a súa aceptación e a plena participación no proxecto e nas solucións técnicas adoptadas. Se a iso engadimos a demora na tramitación e na resolución de licenzas que sae de dominio público nesta casa e a súa escasa vontade para dispoñer os medios de atención e apoio necesarios para reactivar e agilizar os procesos de rehabilitación, comprenderán vostedes que non poidamos aprobar o seu labor tampouco nesta materia. Por iso, para mostrar o noso desacordo co seu modo de actuar e para permitir, ao mesmo tempo, o avance na rehabilitación de Vite, que nos consideramos que é imprescindible e coa que estamos totalmente de acordo, o noso sentido do voto vai ser a abstención. Moitas gracias, Agustín. Señor Duarte, 3 minutos.
Bueno, non vou detallar o número de reunións que houve ca veciñanza, pero son innumerables, e o que si diría é que, igual que pasou no estudio de detalle de Pontepedriña, moitas veces cando se opta por unha solución de ascensor interior, as alegacións son exteriores. O digo porque é exactamente o contrario do que pasou en Pontepedriña. Neste caso, estímanse as alegacións para poder sacar hacia fora os ascensores menos alá donde reducen vistas e soleamento, porque nese caso os veciños da parte dereita estarían de acordo na rehabilitación e os veciños da parte esquerda que teñen un ascensor diante estarían en desacordo. Por lo tanto, esa é a única alegación que non se estima de todas as que hai, porque é totalmente inviable, porque teríamos máis queixas a posteriori. Despois de decir isto, me gustaría recordar que algún plan especial como algún estudio de detalle como de Pontepedriña leva desde o 2009 hasta o 2018 que aprobou este goberno pendente, e a veciñanza non podía rehabilitar. A mí sorpréndeme que se diga eso, porque o PP non aprobou ningún estudio de detalle para colocar ascensores en ningún barrio. Ningún. Nos levamos con esto serían 6, e hai outros 4 en marcha. Bueno, cada un ten que poñer na balanza cal foi o seu traballo. O mismo diría do Partido Socialista, que no ano 2008 iniciou os traballos para aprobar de Pontepedriña e non foi capaz de aprobalo de alí ao 2011. Este goberno aprobouno, e ademais aprobouno e recolleu tamén todas as peticións da veciñanza. A min o que me sorprende é que se diga que non hai traballo cando precisamente se o que pecou o tempo que realmente hai, pecar nunca se peca de participación, pero realmente hai un traballo excelente por parte dos técnicos que están aquí, e eu aquí neste pleno quero facer unha reivindicación moi clara da calidade técnica e da solvencia profesional dos técnicos de planeamento desta casa. Escoitando os dous grupos do Partido Popular e do Partido Socialista, a min caime a cara de vergonza pensando como se pon en dúbida a capacidade profesional dos técnicos. De verdad, no anterior e neste, os técnicos fan o seu traballo da forma máis responsable posible e, por lo tanto, apelar a cuestións técnicas dos expedientes me parece que é injustificado neste caso. Creo que os dous expedientes responden con solvencia ás alegacións presentadas, e creo que o importante é que lle van dar unha solución a gran parte da veciñanza que na actualidade non pode instalar ascensores nas súas vivendas e que lle impide levar unha vida normal por ter problemas de mobilidade ou por ter unha idade avanzada, que creemos que o importante é pensar precisamente na veciñanza e dotar de solucións para a instalación de ascensores. Rubén. Non. Sí. Bueno, non tiña pensado intervir, pero simplemente dicir unha única cuestión, non? Certamente o número de alegacións non é precisamente pequena, non? E certamente é lexítimo que un veciño ou unha veciña, este debate xa o tivemos no seu día en Pontepedriña, non? Eu creo que no caso de Pontepedriña había un elemento tamén diferente, que era o tema dos sotos e de poder acceder, nalgúns casos, nalgúnas vivendas, os sotos tamén co ascensor, e non era indiferente a ubicación do mesmo, non? En calquera caso, aquí hai que compaxinar dúas cuestións, non? Por unha parte, por suposto, o dereito da veciñanza a poder acceder dun xeito digno á súa vivenda e, polo tanto, facilitar a xente con mobilidade reducida, especialmente, poder chegar ao seu propio domicilio, e, por outra parte, compaxinar o estético co técnico e co que ten que ver tamén con ocupación de vía pública, non? Porque hai unha cuestión en todo isto que tampouco é menor, que é que a ubicación exterior, ao final, está ocupando espazo público para un uso privativo, neste caso de vivenda, non? Nese sentido, nos creemos que o criterio técnico xeral empregado, como digo, en algúns aspectos pode ser discutible, pero globalmente creemos que a proposta é positiva para o barrio, desde logo supón unha mellora considerable, e desde logo nos non vamos a entorpecer a aprobación definitiva do estudo de detalle, non? Gracias, Rubén. Paco. Pois gracias, señor alcalde. Miro, primeiro que, dende logo, as reunións serían innumerables, pero que as alegacións son máis de medio centenar.
Portanto, isto non parece que sexa exactamente un consenso, non? Portanto, a min a verdade é que non me ten convencido na súa explicación, sinceramente. Segundo, sí que me gustaría dicirme unha cousa. Mire, eu falo da miña responsabilidade neste mandato. Claro, en 47 meses, vostedes non truxeron isto aquí. En 47 meses. Vale? O tren agora. Iso non é falar mal dos técnicos. Os técnicos non teñen culpa de que en Peleteiro a aprobación en pleno de que se fixera o estudo de impacto ambiental fora de 17 de maio de 2017 e vostede non lle dera instruccións aos técnicos do que tiñan que facer hasta 1 de marzo de 2019. Deso non teñen a culpa os técnicos, dende logo. Iso a responsabilidade exclusiva vosa. Nos non criticamos para nada os técnicos. Por outra banda, mire, eu tamén quero aproveitar. Nos nunca frenamos o desenvolvemento desta cidade. E nunca frenamos a acción deste goberno, comenzando polo pleno de investidura do señor alcalde. Comenzando por ese pleno. Vale? Polo tanto, mire, nos o que facemos, obviamente, é defender os intereses da cidade e da veciñanza. Eu volvo a preguntarlle, como é posible que despois de innumerables reunións nos atopemos con máis de medio centenar de alegacións dicindo que non están de acordo ca súa solución. Mire, unha vez máis, nos non imos ser un problema para a aprobación por parte de vostedes de seguir adiante con este proxecto, pero nos non vemos clara a resposta que lle dan a veciñanza e, polo tanto, por respecto a esa veciñanza, o noso voto vai ser abstención. Agustín. Sí, moi brevemente. Señor Duarte, como responsable do Partido Popular de Santiago, obviamente asumo os 4 anos que estivemos no goberno desta cidade. En 40 anos de democracia, creo que 4 ou 5 anos pois é unha pequena porcentaxe en relación co resto da xestión desta cidade ao longo do tempo. E, por suposto, que vostede no seu debate pode facer o que considere. Pero é que o que lle toca agora, cara ao día 26 de maio, é dicir o que fixo vostede. Mirando o que non fixeron o resto, pode vostede ter moita razón ou non, pero ten vostede que presentar a súa folla de servizo, e creo que en rehabilitación a súa folla de servizo é cero patatero, señor Duarte. Señor secretario, pasamos a someter a votación. Punto 4, aprobación definitiva de estudio de detalle do ámbito 01 do área de Vite, Grupo de Vivendas non Señora de Belén. Votos a favor. Compostela Berta, BNG. Votos en contra? Ningún. Abstencións? PSOE? PP? Quedaría aprobado. El 5 é a aprobación definitiva do estudio de detalle do ámbito 03 do área de Vite, zona 03A, Rúa de Carlos Maside, zona 03B, Rúa dos Irmandiños. Votos a favor? Compostela Berta. Votos en contra? Ningún. Abstencións? PP? Hai unha dúbida, señor alcalde, se me permite, repitemos a votación, por favor. Votos a favor da aprobación definitiva do estudio de detalle do ámbito 03 do área de Vite, zona 03A, Rúa de Carlos Maside, zona 03B, Rúa dos Irmandiños. Votos a favor? Compostela Berta, BNG. Votos en contra? Ningún. Abstencións? PP, PSOE. Quedaría aprobado. O punto 6 sería un punto que por acordo xunta de portavoces non se vai someter a debate e aprobación definitiva do estudo de detalle das parcelas B4, B01D, B4, B01E do Parque Empresarial da Sionlla. Señor secretario, se somete a votación. Si, votos a favor deste punto número 6. Unanimidade. Unanimidade. O punto 7 tampouco se vai a someter a debate por ser un erro formal, dar conta unha resolución, tampouco a voto da Consellería Delegada de Economía e Facenda a rectificación do erro material na aplicación orzamentaria que financia o expediente de crédito extraordinario 2019 CRES 02. O punto 8 tamén unha acción de conta de resolucións da Alcaldía e das Consellerías Delegadas a acordos de Xunta de Goberno Local. E tocaría agora debatir os 5 puntos que van ser nun único debate respecto, bueno, pues ás modificacións de ordenanza, a varios modificativos de crédito e unha modificación na relación de base e titularidades do proxecto técnico de expropiacións da estación de intermodal. Primeira fase, María Rozas. Moi boa tarde a todos e a todas.
Para ordenar o debate e a miña intervención vou comezar pola explicación da modificación da ordenanza de recollida de liso, despois continuarei cos modificativos e por último coa ampliación do crédito para a expropiación da estación intermodal. O primeiro punto, a modificación da ordenanza de recollida de liso. O obxecto desta modificación débese acollerse a bonificación do canon de Sogama para o ano 2019, que foi publicada pola Consellería de Medio Ambiente o 23 de xaneiro. En ese acordo, a Xunta de Galicia establecía un 10% de bonificación do canon de Sogama. O 13 de febreiro, o Concello trasladoulle á Xunta de Galicia a solicitude desta aplicación da bonificación, que supón para o Concello un aforro de en torno a 300.000 euros, 301.000 euros. O custo que para o Concello supoñerá con esta bonificación incluída o canon de Sogama queda en 2.700.000 euros. Modificamos en pleno a ordenanza fiscal para que o que deixa de facturar Sogama ao Concello, é dicir, o que vai supoñer un aforro para o Concello nas arcas municipais, pois sexa tamén un aforro e unha minoración no recibo da veciñanza. Isto non é habitual no Concello de Santiago, como sabedes. As subas de Sogama que se deron nos últimos anos, no ano 2014, 2017, 2018, foron asumidas sempre dende as arcas municipais, e as rebaixas no canon de Sogama, a última do 2015, tamén foi asumida, ou, bueno, non foi trasladada ao recibo, non tivo incidencia no recibo, non? É dicir, as diferentes modificacións, tanto a alza como a baixa, durante estes últimos anos, tamén do goberno anterior, pois nunca tiveron incidencia no importo de recibo. O total da minoración farase nun único recibo anual por facilidades de xestión, tendo en conta que temos o ano iniciado, que ademais pois esta aprobación inicial ten 30 días hábiles de exposición ao público, entón farase unha única minoración nun recibo aos veciños. Supoñerá pois unha bonificación, unha reducción dun 4,17% no recibo da recollida de liso. Como decía antes, en torno a 300.000 euros nas arcas municipais. Agora, de forma moi breve, explico os tres modificativos que traemos para os orzamentos prorrogados. Os tres expedientes soman un importe de 814.000 euros. O primeiro sirve para dotar de fondos propios a reurbanización de Clara Campoamor, a obra de Clara Campoamor, que está financiada nun 80% por fondos de DUS e o 20% poñémolo con recursos municipais. Son 103.000 euros. Para o que traemos esta proposta de reasignación de fondos. O segundo modificativo é un modificativo de 503.000 euros para pagar diferentes gastos devengados no 2018, pero que os proveedores incorporaron as facturas no 2019. Son sobre todo gastos de servicios, gastos de suministro eléctrico ou algún gasto de actividades de Nadal. E, por último, o último dos modificativos, 206.000 euros, son para gastos de diferentes obras, como a obra de Espírito Santo, Avenida do Cruceiro da Coruña, Nacional 550, e accesos ao Pazo de Congresos, que na prórroga orzamentaria pois non teñen orzamento. Con estes modificativos, xa levamos no que leva de ano 27 modificativos de orzamentos, 27 expedientes tramitados por un importe de 12.700.000 euros. E, por último, para rematar, o último dos expedientes que entra por urxencia trátase dunha modificación do proxecto da Intermodal, que despois da súa fase de alegacións incrementase no custo 3.000 euros, e como foi unha aprobación realizada por pleno, con competencia plenaria, pois considerase que esta modificación debese tamén traer de novo o pleno. Máis nada. Gracias, Rubén. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Eu tamén abordando de xeito así telegráfico os diferentes puntos, non? Nos con respecto ao tema da ordenanza de lixo, pois non temos ningunha dúbida, non? O noso grupo político foi especialmente crítico cas subas no canon de Sogama. Témolo denunciado pública e institucionalmente en múltiples ocasións e, por suposto, que entendemos que unha vez que hai unha rebaixa do 10% por parte da Xunta de Galiza, que os concellos, e Santiago non debe ser, por suposto, unha excepción,
pois deben repercutir esa baixa no conxunto dos veciños e das veciñas, non? E, por tanto, parecenos correcto, parecenos máis discutible o tema de que se faga nun único pagamento. Xa nos explicou na comisión a señora concelleira que, bueno, que era por motivos técnicos. En calquera caso, importante que se faga e que estes 300.000 euros repercutan pois nos petos dos veciños e das veciñas. Con respecto ao resto dos modificativos e suplementos, pois tampouco temos demasiada dúbida, non? Nos no seu día, cando non apoiamos o orzamento municipal, tamén explicitamos a nosa posición de non entorpecer a aprobación daqueles modificativos que se trouxeran a posteriori que foran importantes ou necesarios para o normal funcionamento do Concello de Santiago. Pois neste caso, pois tanto de Clara Campoamor, que ao final pois é un modificativo pois para cofinanciar ese 20% dun proxecto que está maioritariamente financiado dentro da estrategia EDUSI, como outro tipo de cuestións como as facturas pois facturadas a finais de 2018 pero registradas no Concello a comezos do 19, ou outro tipo de cuestións de certificacións de obras en parecida situación, pois nos non vamos a por ningún problema en que se poidan aprobar todos eses expedientes e, por lo tanto, darse para adiante. Moitas gracias, Rubén. Paco. Gracias, señor alcalde. Pois tamén telegráficamente, co que fai referencia a taxa reguladora do tratamento de residuos sólidos urbanos. Nós tamén fomos no seu momento moi críticos, solicitamos a rebaixa das tasas de Sogama e ademais se debatiu aquí neste pleno no anterior mandato. Nós non decimos nada concretamente na maneira na que teñen pensado técnicamente facer a devolución, que sexa nun único pago. Nós o único que vemos é no informe de intervención, este sí que está firmado, de que a xuízo do funcionario informante todo acordo de establecemento ou modificación de tasas debe estar justificado co repetido informe ou memoria económico-financiera que actúe como medio de control do cumprimento do referido principio de equilibrio entre custos e ingresos, e que é un cumprimento do principio básico das tasas de tal maneira que a súa ausencia ou insuficiencia pode derivar en nulidade de pleno dereito da ordenanza. Este é un informe do 8 de marzo de 2019, non sei se existe algún informe de intervención posterior dicindo que todo correcto, polo tanto, nos estando totalmente de acordo ca bonificación e a nivel persoal esperándoa canto antes esa devolución, o certo é que nos absteríamos se é que non existe un informe posterior dicindo que efectivamente o informe está completo. Con respecto ao que fai referencia ao financiamento da reordenación do viario de Clara Campoamor, pois o que nos temos é unha diferencia con respecto á orixe dos fondos, a desafectación, que son asignados originariamente a proxectos Plan Especial de Accesibilidade Universal, ademais di claramente un informe que os proxectos de investimento primitivos non teñen iniciado a súa execución, habería que explicar de alguna maneira por qué, e por outra banda, pois nos a verdade é que non estamos de acordo en que a orixe dos fondos sexa o Plan Especial de Accesibilidade Universal, polo tanto, nos non apoiaríamos esa proposta. E con respecto ao resto, o que nos atopamos son toda unha serie de contratos menores, os que amosan, pois, cando menos, se non irregularidades, cando menos todos eles teñen un reparo por parte de intervención. Nós non somos goberno, entre outras cosas porque vostedes dende o primeiro momento dixeron que non querían facer goberno con nós, e polo tanto entendemos que aínda que ten legalmente que vir ao pleno, a quen lle corresponde levantar o reparo e asumir a responsabilidade de levantar cando fixeron os gastos e a vostedes, polo tanto nós ímonos abster tamén neses puntos. Manuel. Sí. Alcalde, concelleiros e concelleiras, boas tardes. En primeiro lugar, quero agradecer a Goretti as súas verbas no meu nome, no resto dos membros do meu grupo, polas súas palabras. E logo, con respecto ao que estes puntos, pois hai que dicir que basicamente son temas técnicos. No tema da basura, pois é unha rebaixa do canon da Xunta que ven marcada por parte da propia Xunta de Galicia, traese a pleno porque a propia Xunta obliga a que se repercuta nos propios cidadáns, unha rebaixa do 10%. Si que nos hubiera gustado que a lo largo desta legislatura se hubiera traído tamén o que era a modificación das ordenanzas relativas ás taxas e precios públicos, pero bueno, eso xa quedará para as seguintes corporacións. No tocante ao tema das expropiacións polo tema de intermodal,
sí que nos chama a atención a diferente valoración que fai a DIF con respecto ao que son os técnicos do Concello, que, bueno, a DIF pide casi 6 millóns de euros, cando que a totalidade que se marca por parte dos técnicos do Concello é 72.000 euros. Hai que decir que, bueno, a DIF parece que aplica a máxima de por pedir que non quede. E no tocante ao que son as diversas facturas, sí que facemos referencia a que son temas exclusivamente reasignacións de financiacións, algunhas entraron no 2019, o cal non é culpa nin do equipo de goberno, nin dos técnicos municipais, sino dos propios contratistas. Sí que poñemos de manifesto que existen informes de intervención que fan referencia a que os gastos non foron adquiridos debidamente, e na relativa na Avenida de Cruceiro da Coruña, sí que a propia intervención pon de manifesto tamén que hai que determinar se ese parón que hubo de agosto a setembro foi culpa do contratista ou non, para o caso de exixirlle as correspondentes penalidades. Nós non imos ser ningún tipo de obstáculo para a adopción destes temas, que, repito, son exclusivamente técnicos, nada máis. Algo que engadir, María? Sí. De forma moi breve, por contestarlle ao Partido Socialista. Hoxe tivemos comisión de Facenda a 1:30 fai escasamente unhas horas, non? Onde tratamos os 3 modificativos do orzamento, e a verdade é que, escoitando a intervención agora de Paco Reyes, o voceiro do Partido Socialista, síntome que non fun moi escoitada nesa comisión de Facenda por parte do propio voceiro do Partido Socialista, porque nela expliquei a reasignación de fondos para Clara Campoamor e cal era a orixe, e a explicación era que esas dúas actuacións donde veñen os 100 e pico mil euros foron rexeitadas polo Ministerio de Facenda, e no propio expediente están os informes e as resolucións do Ministerio de Facenda dicindo por que foron rexeitadas, con unha circular que foi enviada a todos os concellos dunha interpretación do Ministerio de Facenda vinculada a EDUSI que di que non se poden incorporar máis plans á estrategia EDUSI se non levan a actuación de obras tamén na propia estrategia, non? E como xa tíamos o plan de mobilidade aprobado, non podíamos incluir máis. Polo tanto, este crédito non se podía utilizar para as actuacións inicialmente previstas. Estaba aí sin poder utilizarse, isto explicouse na propia comisión, non? Sobre o resto, nada máis. Moitas gracias. Algo que decir? Sí, eu escoitei, o que non nos deu explicación é por que non pregou esa cuantía, esa partida orzamentaria, para levar adiante proxectos de accesibilidade, porque podía facelo sen o orzamento de DUSI. Por outra banda, non me contesta para nada o tema da primeira cuestión, o tema da taxa do lixo, polo tanto, nos ímonos abster ou non quedar claro se realmente se pode presentar o expediente desta maneira ou non. E por último, o que si teño que pedir desculpas, porque eso sí que non lle escoitei na súa primeira intervención, falou vostede das expropiacións. Bueno, pois entón, mire, con respecto ás expropiacións, teño que dicirlle que, claro, a DIF presenta unha diferencia en tasación de 6 millóns de euros. As posibilidades de que a DIF presente un recurso pois son elevadas, particularmente pola valoración que fan precisamente do chan, e polo tanto nos o que vemos é unha diferencia moi importante entre o que traen vostedes aquí a pleno e o que pode acontecer despois nun xuízo, como vostedes, obviamente, igual que a todos nos importa o que pode acontecer en xuizos posteriores e que non se teñan que asumir herdanzas recibidas dunha maneira custosa. Nos a verdade é que non o vemos nese sentido claro, non vemos informes de abondo que aseguren que non se perdería diante dun recurso da DIF, e polo tanto nos tamén nos imos abster nesa proposta. Moitas gracias. Gracias. Algo que engadir, señores do Partido Popular? Non? Sometemos os 5 puntos a votación, señor secretario. Se me permite, utilizo a miña orde, que é a seguinte. Primer punto é modificación na relación de bens titulares do proxecto técnico de exploración da estación interval primeira fase. Votos a favor? Postela aberta, BNG. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Popular e PSOE. Segundo punto é proposta de modificación da ordenanza 316 reguladora da taxa pola prestación do servicio de recollida e tratamento de residuos sólidos urbanos. Votos a favor? Compostela aberta. PP, BNG.
Votos en contra, ningún. Abstencións, Grupo Socialista. O 3, resumo o título, é aprobación do expediente de resignación da finalidade de préstamos, reurbanización da Rúa Clara Campoamor. Votos a favor? Compostela Berta BNG. Votos en contra? PSOE. Abstencións? Grupo Popular. Bueno, as que foron hasta ahora quedarían aprobadas. Olvidóseme proclamar o resultado. Tamén non podo facer a alcaldía. O 4 é de número, es decir, suplemento de crédito número 2019 suple 02. Votos a favor? Compostela Berta, BNG. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Popular, PSOE, quedaría tamén aprobado. E a última que é expediente de crédito extraordinario número 2019 CREX 04. Votos a favor? Votos a favor, Compostela Berta BNG. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Popular e PSOE. Quedaría tamén aprobado. Hacemos un parada de 10 minutos e retomamos. Queda pouco logo, Sí. Millor non? 5 minutos, sí. Por vos que? Seguimos. No, seguimos. Me queda algunha prebenda de decir que seguimos. Pasaríamos logo ao punto 9, punto de rogos, preguntas e interpelacións. Temos un solo rogo, que é o rogo do Partido Popular para o incremento da vigilancia policial para o control de ruidos e consumo de alcohol en rúas do Ensanche. Señor don Claudio Montiel, 2 minutos. Gracias, alcalde. Antes de nada, quisiera aprovechar este ruego para despedirme de todos vosotros y agradecer a Agustín Hernández la oportunidad que me dio de participar con todos vosotros en esta corporación y haberme permitido vivir esta experiencia de aprendizaje y representación de los vecinos de Santiago, cosa que he tratado de hacer con la mayor dignidad e ilusión. Y dicho esto, poco tengo que añadir acerca del ruego que voy a exponer, dado que Inés Urso, la vecina de Santiago del Ensanche, ha explicado con claridad cuáles son los problemas que vive gran parte de la ciudadanía y los vecinos. No solo se circunscribe a Alfredo Brañas, está Pérez Constante y República de Salvador, Curros Enríquez y Fernando III el Santo. Qué casualidad que estos puntos de conflicto, todos ellos están presididos puntualmente por un negocio de establecimiento de hostelería nocturna. Llámese Estilo, llámese Maicar, llámese El Ruta o llámese La Facultad. Señor Duro, como despedida me gustaría que esta vez escuchara de su boca, en lugar de estamos nelo, me gustaría escuchar de usted está feito. Considero que la actuación por parte de este grupo de gobierno es bien sencilla. Haga cumplir la normativa en estos 4 puntos y permitan el necesario descanso y la convivencia de los ciudadanos residentes en ellas. Tienen 4 meses aún por delante y, por cierto, creo que serán los más complicados en cuanto al entorno festivo que nos espera a los residentes. A la vista de lo anterior, en previsión de que se puedan repetir situaciones como las descritas, que no se puedan repetir situaciones como las descritas, el Grupo Municipal presenta el siguiente ruego, que por parte del correspondiente órgano de gobierno se den las instrucciones precisas para que por parte de la Policía Nacional y con la posible colaboración de la Policía local se intensifique la vigilancia y el control en estas principales ruas del Ensanche donde se acostumbran a producir excesos de ruido, consumos de alcohol en la vía pública y otros incidentes a altas horas de la madrugada, y que se proceda a reforzar el servicio de limpieza dando estricto cumplimiento a las ordenanzas municipales y garantizando los derechos de los vecinos de estas zonas. Muchas gracias. Gracias, Claudio. Sanduro.
Claudio, lamento non poderte contentar ao completo. Na parte da limpeza sí que hai un reforzo, como ben dixo a veciña, e como tamén sabe ela, porque lle toca bastante de cerca, pois no tema de vixilancia policial, a Asociación da Policía Local sabe de escalé, temos os efectivos que temos, xa se falou ca comisaría varias veces para intentar coordinar dentro da súa falta de personal tamén que existe, e neso estamos traballando. Ben podíamos usar 50 policías máis se os tiveramos, pero non os temos, e dá para o que dá. E se me permites no persoal, aparte de, bueno, pois agradecerte o teu traballo, se antes de marchar me deras acceso a ese tremendo álbum de fotos que tes que ter destos 4 anos, agradecíacho. Veña. Te será llegado. Muy bien. Vamos a seguir. Ahora nos vamos ás preguntas de resposta oral. Hai unha primeira pregunta do Partido Popular sobre as xestións realizadas para a continuidade do trazado das estradas Nacional 634 e Nacional 547 en Lavacolla. Teño unha dúbida, son 3 minutos na primeira e 1 minuto en caso de que haxa réplica, ou eu creo que é 3-1, non? É que non teño aquí hoxe a tal. Bueno, empezamos, 3 minutos. 3-1 creo que é, non? Nas preguntas. 3, pero logo hai dereito á réplica. E con 1 minuto, creo que é. 1 minuto. Agustín. Sí. Sí, moitas grazas. Non van ser necesarios os... Sí. Boas tardes. Supoño que contestará o señor Peña. Non van ser necesarios 3 minutos, polo menos na miña pregunta. Non sei na súa resposta. É un tema bello, foi tratado no mes de xaneiro de 2018, un acordo plenario aprobado por unanimidade ao respecto da continuidade da Estrada Nacional 634, a antiga estrada do aeroporto, que discorre hasta o límite do termo municipal, e a Nacional 547, con motivo das obras da A54. Esas obras están a piques de ser rematadas. Hai 6 meses, en outubro de 2018, en resposta a unha pregunta do noso grupo, o Goberno suliñou que tiña realizadas xestións co Ministerio, que houbera conversas e que habería unha nova reunión para tratar o tema no sentido de rematar, inda que fora de xeito provisional, pero ao menos dar continuidade a esas estradas para non perder ese resto de estrada que foi no seu día asumido polo Concello. E, en definitiva, o que pretende esta pregunta é saber cales foron os resultados e se definitivamente imos contar con esa necesaria pavimentación para dar continuidade a esas estradas e permitir o paso por riba do, valga a redundancia, o paso superior que está situado sobre a nova autovía 54. Vai contestar hoxe Jorge. Sí. Bueno, pois si era un dos temas que estaba na senda das nosas reunións co Ministerio de Fomento. De feito, tivemos unha reunión o 14 de novembro e outra o 11 de febreiro na demarcación de carreteras en Coruña co delegado regional, con Ángel González del Río, e dentro dos temas a tratar, Orbital, Orbitaliño, Rotonda de Conso, varios, tratamos o da autopista e o enlace. O compromiso por parte do Ministerio é que as dúas vías de servicio, tanto a que dá continuidade a Nacional 634, conte con asfaltado e doble dirección, como a que ven en sentido Coruña, ata onde están as balizas indicadoras do aeroporto, tamén remate asfaltada, permitindo ese cruce pola parte superior. É unha demanda que afecta o transporte escolar e o transporte regular de viaxeiros. Tamén se falou ca Dirección Xeral de Mobilidade para poder facer esta solución e, por lo tanto, hai un compromiso do Ministerio. Agradecese moito que desde a nova xestión do Ministerio de Fomento dirixido por o ministro Ábalos, podemos ter reunións con regularidade e o Ministerio de Fomento ven cumplindo cos seus compromisos. De feito, fíxose a permeabilidade da SC20 tanto en Conso como na zona de SAR, permitindo mellorar ese vial. E quero recordar ao Partido Popular que, por desgracia, nos meses anteriores co ministro Íñigo de la Serna non era nin posible reunirnos con eles porque non lo tiñan prohibido. Por lo tanto, avanzamos, esperemos, e creo que así será, porque van cumplindo os seus compromisos nos últimos tempos, que se cumpra o que nos dixeron na reunión do 14 de novembro e confirmaron o 11 de febreiro. Algo que decir? Sí, algo que engadir. Me encanta escoitar o señor Duarte falar tamén do ministro Ábalos. Supoño que, polo tanto, agora no derradeiro turno poderá vostede anticipar que xa licitaron as actuacións complementarias da Rotonda de Conso,
Moitas grazas. Jorge. Bueno, aprobouse o proxecto, tamén hai un convenio para desenvolver esa obra e cederlla ao Concello, polo tanto, avanzou, sí. Non é porque sexa un ministro socialista, pero que creo que o que facía o anterior goberno do Partido Popular no tema das infraestructuras realmente era algo demencial, que entre dúas administracións non haxa diálogo é o peor que pode haber para gobernar unha cidade. Por lo tanto, non vou decir que sexa todo perfecto, pero sí que moito mellor que o goberno anterior do Partido Popular. A seguinte pregunta é tamén unha pregunta do Partido Popular sobre a situación do Sumbo 7, a retirada dunha antena de telefonía na travesa do Restollal en Pontepedriña. Sí, Pedro. Hola, boa tarde a todos e a todas. No pleno do 17 de novembro do ano 2016 aprobouse unha moción presentada polo Partido Popular na que se expoñían unha serie de melloras urbanísticas e de servizos para a zona do Sub 7 relacionadas coa canalización de aguas pluviais, coa roza dunha finca non edificada, coa mellora da iluminación, coa seguridade peonil, a accesibilidade e coa instalación dunha marquesiña na parada do autobús. Nesa mesma zona, na travesa do Restollal, a veciñanza ven reclamando de xeito reiterado a retirada dunha antena repetidora de telefonía, cuestións sobre a que xa se pronunciou o Pleno de forma unánime en abril de 2017 por unha moción que presentou o BNG. Por iso, gustaríanos saber que medidas se tomaron para solucionar devanditos problemas urbanísticos que afectan aos veciños desta zona e que condicionan o seu día a día, e se fixo algo para proceder ao cambio do emprazamento da antena de telefonía. Gracias. Bueno, esta igual é a miña última intervención deste día e, por lo tanto, únome ás despedidas porque creo que o recordo de toda a xente que estuvo aquí, como Claudio e o resto de concelleiros que xa anunciaron que non repiten, e ahora mesmo non sei no Partido Popular exactamente quenes repiten ou non, pero Manuel, Maite, María, Pepa, xa, por eso, ti sei que sigues, Rubén, Rubén, Paco e Manolo tamén, que xa anunciaron que non seguían, e o resto dependeremos do que diga a veciñanza, que para eso estamos aquí, para dar cumprida resposta ás súas eleccións e ao goberno que les decían ter. Agradecendo ese traballo e levando bon recordo de moitos de vos, de algúns de vos. Bueno, pois paso a responderte, Pedro. Que paso a responderte, Pedro. Bueno, que a veces costame moito mentir a mí, xa sabedes. Bueno, con respecto a esa antena, bueno, tuvimos 3 reunións con Vodafone para buscar a fórmula para poder cambiar a antena. Pedíronse os informes ao Ministerio de Industria para ver a medición de frecuencias, fixeronse esas medicións, cumplen con todos os parámetros. Tuvemos 3 reunións para que por propia vontade se pudera cambiar a antena, buscaronse parcelas municipais e tamén se fixo algunha petición para ver se había algunha alternativa, e a día de hoxe, como é unha antena que conta con todos os permisos, bueno, pois é difícil, se a empresa non quere acceder ao cambio, podelo forzar. E claro, empecé sendo bon, pero vou recordar algo, porque esta proposta a min chocoume que viñera do Partido Popular, que viñera do BNG, que ven reclamando con insistencia ese cambio de antena, me parece ben, pero eu quero recordar que a Lei 9/2014, de 9 de maio, a Lei Xeral de Telecomunicacións, feita polo Partido Popular, o que di é que no seu artigo número 6 di rebaixa as peticións de licencia e di para a instalación de estacións ou infraestructuras radioeléctricas, tendo en conta a Lei de Medidas de Urxente Liberalización do Comercio e de determinados servicios, non podrá exigirse la obtención de licencia previa de instalaciones de funcionamiento ou de actividad ni otras de clase similar en los términos indicados en la ley. Por lo tanto,
é contradictorio que desde aquí se diga que fagamos algo cando desde Madrid o Partido Popular o que fixo foi liberalizar a implantación destas antenas sin permiso previo municipal. Por lo tanto, nos fixemos o posible, pero creo que o importante é legislar ben para que non pasen estas cousas. Queres decir algo, Pedro? Sí, primeiro, que bueno, a pregunta era máis ampla, non só da antena, e segundo, que o que non me respostou é porque non se levou a cabo un acordo unánime do Pleno. Quero dicir, se me fala da legislación vixente, pareceme moi ben, pero se hai un acordo que di que incluso coa legislación vixente se poida buscar outro emplazamento e non se fixo, ou se fixo, que se fixo? Con respecto ao resto dos puntos, en canto ao que se falaba dos desbroces, das limpezas das parcelas municipal, está feito, o tema da marquesina tamén quedou resolto. O que eu quería contestar en este tema en concreto é que ten licencia e, polo tanto, o goberno non pode exixir que a cambien. Ten que ser un acto de boa vontade ou dun acordo para que a cambien. Desde o goberno municipal tuvemos 3 reunións con Vodafone para poder buscar alternativas a este cambio de ubicación. Primeiro, comprobamos que cumplía con todos os parámetros en canto a emisións e cumplía, e posteriormente en esa reunión se buscaron solucións alternativas, algunha incluso en parcelas municipais, pero que non chegaba a cumprir co índice de cobertura. Por lo tanto, o que nós non podemos, aínda que haxa un acordo plenario, é saltarnos a lei, e se ten licencia non podemos anular unha licencia que foi concedida cumplindo con todos os parámetros, e que, como decía, esos parámetros rebaixáronse a raíz da actuación do Partido Popular en Madrid. E a última das preguntas tamén é do Partido Popular sobre os traballos desenvolvidos polo tractor desbrozador municipal, recentemente adquirido, coñecido no goberno local como a participativa. Sí. Boas tardes, permítame, señor alcalde, despedirme calidamente de todos mis compañeros de corporación, miembros de este pleno. En mi dilatada carrera de servicio público, reconozco que ha sido una de las experiencias más gratificantes, pues su desempeño conlleva una relación muy estrecha con los vecinos de esta ciudad, lo cual me produce una gran satisfacción. Para mí ha sido un orgullo representar a mis conciudadanos santiagueses, a los que seguiré sirviendo desde el lugar donde me encuentro. Y ahora vayamos al caso. Dentro das propostas seleccionadas nos orzamentos participativos de 2017, o goberno local acordou adquirir un tractor desbrozador por un importe de 120.000 euros. Sabemos que o expediente de licitación para o suministro do tractor con 2 rozaduras se iniciou en setembro de 2017, quedándose en efecto a licitación por un problema coa inadecuación dos pregos e reiniciándose despois un novo procedimento de adxudicación en xullo de 2018. Finalmente, o tractor desbrozador con 2 rozaduras foi adxudicado en novembro de 2018 para axudar a manter as marxes da rede viaria do rural en mellor estado. En relación con esta cuestión, este grupo formula a seguinte pregunta: cando foi recibido o novo tractor desbrozado? Cantos días traballou nas vías locais no que vai de ano de 2019? Cantos días traballou nese mismo período o outro tractor desbrozador que posúe en propiedade o Concello de Santiago? Moitas grazas. Bueno, moi boa tarde a todos, compañeiros e compañeiras de corporación. Vai ser a miña única intervención no pleno de hoxe, polo tanto, pois quero aproveitar para despedirme dos compañeiros que a ciencia certa sabemos que non van a voltar. Sou de Patria, Rubén, sorte aos compañeiros de bancada do Partido Popular, Manuel, Claudio, Maite. Claudio non é máis rico que máis ten, sino que menos necesita, traballa un pouquiño menos e vas a ser moito máis feliz. María, non che gustan estas cousas, pero xa sabes onde atoparme. Pois a Pepa, pois agradecerche o tono durante todo este mandato, e vouche intentar contestar a pregunta co maior cariño posible. Paco, non, moita sorte tamén, non me quere. O que pasa é que mo te tiña atrás, non te vía, pero non foi. Desexoche moita sorte tamén.
Mira, con respecto ao tema do tractor desbrozador, levamos con ele aproximadamente uns 2 meses, traballou 11 días operativos de traballo, estamos fora da temporada de desbroces e aproveitamos pois para ir limpiar pistas de forestais, pistas de terra que o Concello pois ten transferida desde hai uns anos, nunca se habían limpado e pois entre os 2 tractores que dispoñemos e o contrato de mantemento ao largo deste inverno pois acondicionamos en torno a uns 200-250 km de pistas forestais por todo o Concello, que como non se ven nadie vai por elas, pois, pero bueno, están aí preparadas para moitos runes que van camiñando por elas e ademais creemos que foi unha actuación moi adecuada en materia de prevención de incendios, porque moitas delas estaban intransitables e alo menos agora pois vai nos a permitir pasar. Intentaremos reactivar máis para adiante pois o traballo cos 2 tractores, tamén pois estamos con severos problemas de personal na brigada, xa que se nos están xubilando todos e se nos están marchando todos. Temos agora para este ano 2 persoas para entrar que vimos a efectivizar en breve, pois estou traballando na posibilidade de poder adquirir programas que nos permitan alo menos facer labores de prevención en materia de prevención. Máis nada, moitas gracias. Somente moitas gracias, Rafa. Unha preguntiña, onde estaban, en que pistas forestais estaban tantos kilómetros? Por que zonas traballou o tractor desbrozou? Vamos a ver, na actualidade fixéronse pistas forestais nas parroquias de Carballal, de Cesar, traballouse tamén en Barciela, traballáronse en algunhas de Enfesta, eu creo que agora vamos a empezar en Nemenzo, que tamén son unha barbaridade, fixáronse algunhas de Lavacolla, fixáronse algunhas de Bando, empezamos por aquelas que daban algo de servicio pois a Leiras de Labradío, que desgraciadamente pois non son moitas, e aquelas que unían un pouquiño núcleos entre elas. E, bueno, pois aos poucos, pois chegamos a ese número de kilómetros. Só por contextualizar, casi temos 1000, por eso parece que queda moitísimo todavía por facer, pero, bueno, aos poucos imos intentar, alo menos, antes de que chegue os meses centrais de verano, darlle un repalso a casi todas. Bueno, pasaríamos a unha interpelación do Partido Popular sobre cantas axudas se levan concellas no programa Compostela Móvese, medidas adoptadas coas persoas solicitantes que non foron resoltas e porque non se ten anunciado a convocatoria 2018. 5 minutos para o proponente de interpelación, 7 minutos segunda quenda para Marta e logo hai unha opción dunha segunda quenda de 3 minutos ámbolos. Maite. Bueno, boa tarde. Eu xa non me despido que o fixen outro día, así de adiantada. Pero bueno, e además o fixen con menos cariño que os meus compañeiros. Pero bueno, imos a empezar coa interpelación. No pleno municipal do pasado 20 de decembro, o Grupo Municipal Popular interesábase mediante unha pregunta polo resultado da convocatoria de axudas a novas empresas dentro do programa Compostela Móvese do ano 2017, nas que prevía destinar 80.000 euros do orzamento municipal daquel ano para aquelas iniciativas empresariais que comenzaran a súa actividade entre o 1 de xaneiro de 2016 e o 31 de maio de 2017. A pesar de que a convocatoria daqueles axudas fora publicada no BOP do 16 de xuño de 2017, sinalando as cuantías, 3.000 euros con carácter xeral e 5.000 euros para cooperativas de traballo asociado ou sociedades laborais, e un prazo para a presentación de instancias que remataba o 14 de xullo de 2017, un ano despois nada se sabía do resultado daquelas axudas que, segundo as bases, deberían resolverse en 4 meses. A resposta do Goberno, por medio da Concelleira da Área de Desenvolvemento Económico, ven a recoñecer que aquela convocatoria quedara sen resolver e que, polo tanto, e segundo sinalaban as bases, as solicitudes presentadas, preto de 40 en total, decaían sen que se otorgara ninguna axuda. Transcurridos máis de 3 meses daquela sorprendente resposta, nada transcendido da acción de goberno ni das medidas adoptadas polo fiasco das axudas non concedidas no ano 2017, sobre as que a concelleira dixo que asumía a súa responsabilidade, ni tampouco respecto da nova convocatoria que correspondería anunciar no pasado ano 2018. Ante o fracaso e falta de resposta do goberno local en relación cunha das escasas iniciativas de apoio real e cuantificable para o sector comercial e empresarial da cidade, formulamos esta interpelación, porque senón se trata de indagar
algo máis sobre o proceder do Goberno en relación coas axudas de Compostela Móvese para o ano 2017, senón que queremos saber cal foi o resultado do conxunto destas axudas dende que foron instauradas no ano 2015 ata ao día de hoxe. Segundo as informacións que difundiu o propio Goberno para o ano 2015, destináranse 100.000 euros para estas axudas a novas empresas no ano 16, outros 100.000 euros, no 17 baixouse un porte a 80.000 euros, e no ano 2018 as axudas, por lo que sabemos, nin foron convocadas. Por lo tanto, queremos saber o destiño deses 280.000 euros consignados dende o ano 2015 e porque non se convocaron estas axudas no 18, máxime tendo en conta que, segundo se dixo na primeira convocatoria, se tiñan presentado máis de 100 solicitudes. Aínda que nin desa primeira nin das convocatorias posteriores sabemos en concreto cantas axudas e por que importe se concederon, nin no ano 15, no 16, nin no 17. Porque nin na página web do CERSIA, nin na base de datos nacional de subvencións dependente do Ministerio de Facenda figura esa información, tal como sería perceptivo conforme as determinacións da Lei 37/2003 Xeral de Subvencións e a Lei 19/2013 de Transparencia, acceso a información pública e do bo goberno. Ese é o motivo polo que realizamos esta interpelación, para que o Goberno informe por lo miúdo destas axudas destinadas a novas empresas e emprendedores dentro do programa Compostela Móvese, contestando, cando menos, a estas preguntas concretas. Cantas axudas, con detalle do número e importe por ano, se levan concedidas dende o ano 2015 dentro das distintas convocatorias deste programa? Que medidas ten adoitado a Conselleira de Desenvolvemento Económico en relación coas empresas solicitantes destas axudas para o ano 2017 que non foron resoltas e, en particular, si se lles comunicou a estas empresas ou emprendedores o acontecido. En terceiro lugar, porque non se ten anunciado a convocatoria do ano 2018 e non sei se nos pode aclarar cal é a responsabilidade que a Conselleira pensa exercitar, como anunciou no pleno de fai 2 meses en relación coas expectativas incumpridas e co resultado das axudas deste programa. Mais nada. Marta. Sí, boa tarde, compañeros e compañeras da corporación. Previa a contestación da interpelación, pois tamén, aínda que non son moito de espacios así emotivos neste marco, sí que toca tamén despedirse dos compañeros e compañeiras e facer ese recoñecemento a eses case 4 anos xuntos, tanto do compañeiro Rubén polo BNG, Manuel, Maite, Claudia, Pepa, María, e tamén o ben querido compañeiro de goberno a Manolo e a Paco. Nada, un desexo de boa sorte na nova etapa profesional ou de descanso e de lecer, e que foi un placer dende o punto de vista do que é o traballo e das persoas compartir este espazo e tamén de aprendizaxe con todos e con todas vos. Ben, vamos a pregunta e a cuestión que aquí se formula nesta interpelación. A concelleira do Partido Popular fai unha interpelación sobre o programa de fomento do emprendemento que naceu no ano 2015, pero para entender ben tamén o contexto e a evolución e nacemento, considero que precisamos tamén retrotraernos ata o ano 2013 e vou explicar un pouquiño por qué. Naquel ano, o Departamento de Promoción Económica tiña un programa que levaba por nome Santiago Investor Support, que era un programa de apoio tamén ao emprendemento, pero en ese tempo tampouco se foi capaz de aprobar en prazo, e que supuxo tamén un serio obstáculo para as persoas e empresas que o solicitaron. No ano 2014, tras ese retraso do ano 2013, o Goberno Municipal do Partido Popular non foi capaz de aprobar o programa de axudas ao emprendemento, polo que ese ano ningunha persoa emprendedora poido acceder ás axudas municipais. E digo porque retomamos ese punto no 2015. No 2015, ao pouco de chegar ao goberno dende Compostela Aberta, efectivamente creamos o programa que leva por nome Compostela Móvese, que seguía contando cos orzamentos básicos dos programas precedentes. Naquel momento fomos plenamente conscientes do agravio que se lles producira ás persoas que crearon
as súas empresas no 2014 e que non puideron acceder ás axudas municipais que non se aprobaron. Por iso, no ano 2015, aprobamos un programa bianual que cubría tamén as necesidades das persoas que comenzaran os seus proxectos no 2014 e desta maneira tratar de cubrir o déficit herdado. Pois ben, na convocatoria de 2015 presentáronse 108 solicitudes válidas e otorgáronse 52 axudas a aquelas solicitudes que cumprían as condicións mínimas exixidas na convocatoria. O importe total que se destinou naquel momento foron de 98.858,91 euros, cunha media de 1.900 euros por proxecto. No ano 2016 presentáronse 67 solicitudes, das cales foron concedidas 28, e o importe total concedido naquel momento foron 89.311,75 euros, cunha media xa máis elevada de proxecto que ascendía a 3.189 euros. 2017 presentáronse 42 solicitudes, das cales se ten previsto conceder 21 cunha media de 3.095 euros por proxecto. A concesión definitiva efectivamente está pendente, agardamos que no tempo máis breve posible podámolas pasar a aprobación de Xunta de Goberno. A convocatoria de 2018 non se puido publicar no seu momento, pero a nosa intención é adoptar, por eso me fixen este histórico, adoptar a mesma solución que adoptamos en 2015 e que nos atopamos cunha situación similar herdada en aquel momento por o goberno do Partido Popular. É dicir, que a nosa intención é aprobar próximamente un programa bianual de axuda ao emprendemento ao que se podan presentar as empresas creadas no 18 e no 19. Estamos traballando nelo. Neste sentido, quero reiterar e apuntar que somos plenamente conscientes do retraso que levamos neste programa. Efectivamente, reiterei a miña responsabilidade política polas incomodidades xeradas ás persoas afectadas e que comprometo a que en este ano, en este exercicio, poda ser resolto por esta vía. En calquera caso, apuntar tamén que este problema remite de maneira indirecta a un problema relativo á falta de persoal na administración local, un problema derivado, como moitas ocasións decimos, das restriccións á contratación de persoal que impuso o Partido Popular e que afecta a multitude de servicios e, en definitiva, tamén ao conxunto da cidadanía. Deixo a miña intervención aquí para unha segunda quenda. Grazas. Maite. Bueno, moitas gracias pola resposta, por dar a información que non se atopa en ninguna banda. É un tema, hai varios temas, non pode haber un tema de efectividade na resolución ou non efectividade, de retraso na concesión, neste caso das axudas de 2017, de falta de información que agora temos sobre a convocatoria do 18, que claro, sacarán si gañan as eleccións, se gobernan. Eso ainda está por ver, pero en calquera caso, cando un está analizando, buscando información sobre estas axudas, dada a resposta dunha pregunta que é certo que era bastante inocente, porque había xente que nos preguntaba, es que non sabemos nada, non vemos as resolucións, e por iso preguntamos. A pregunta inicial fai uns plenos era inocente, dada a resposta, si empezamos un pouco a analizar a información que se está a suministrar. E claro, a información o que amosa é unha total opacidade co este programa, unha falta de transparencia, como tamén estamos vendo, pois non sei, outro exemplo é a famosa comisión que constituímos de transparencia e de igualdade, de participación, se non lembro mal, 4 veces en 4 anos, a última en xullo de 2017. Que dicir, a comisión de transparencia non funciona, a transparencia funciona moi mal. Si vamos ás convocatorias, se vemos na página web do CERSIA, a convocatoria do 15 figura como pechada, pero no estado da convocatoria pone en resolución. O 16 pone tamén pendente, pero na web do CERSIA figura como vixente e en prazo de inscripción. Tampouco figura na base de datos nacional de subvencións o que será a resolución.
O 17 o mismo, tampouco figura na base nacional, a base de datos nacionales de subvencións. Por lo tanto, ni na página web do FERSIA, ni en sitios, en localizacións que por lei debemos publicar esta información, non a atopamos. E, por lo tanto, a lo menos, publicarla para ter conhecemento de cantas axudas se dan, o que estuvo informando a concelleira neste pleno. E información que ten que estar disponible para todas as persoas que, porque moitas solicitaron ese tipo de axudas e non perciberon axuda por as razóns que sexan, non? Pero por unha mínima transparencia do servizo, con máis ou menos persoal, un mínimo de información pública temos que dar, máis nada. Bueno, moi brevemente confirmo que as axudas ás subvencións da convocatoria 2015 e 2016 sí que foron concedidas e pagadas, e que é certo que teño constancia de que non aparece na base nacional de subvencións. Teño aquí os informes e me comprometo a buscar a resposta de por que non figuran aí, porque sí que están concedidas e están abonadas. Señora María Antón, que está movendo a cabeza. En canto a información otorgadas persoas afectadas, foronse atendendo as chamadas, falouse coas persoas solicitantes ao longo do todo o proceso. E esta convocatoria non ten por que quedar para despois das eleccións, porque, como lle digo, levo traballando para que saia coas condicións mellores posibles e menos lesivas para as empresas. Por lo tanto, no tempo máis breve posible, quere dicir que puderan sair incluso antes da convocatoria de eleccións. Ben, un pouco para pechar, en calquera caso, entendo, con independencia, e que contaba con que tal vez o voceiro do Partido Popular, o señor Brunete, fixesen a interpelación. Eu entendo que unha interpelación no último pleno ordinario tamén acaba sendo un certo fogo de artificio cativo para ese derradeiro pleno, e que tal vez non teña un interese real no esclarecemento da cuestión. Estou falando eu, por favor, despois se quere alguén, senón porque foi informada en outras ocasións. Esta interpelación, que ademais é unha figura que claramente ten un perfil máis parlamentario que figura de pleno tan demandado por o Grupo Popular na Comisión de Regulamento, eu creo que ven a ser un pretexto para facer o que le van facendo durante estes 4 anos e non consiguen. E saben cal é o que non consiguen estes 4 anos, señora Cancelo, pero vai tamén para o seu voceiro, pois cuestionar a nosa honestidade, señora Agustín. Unha estrategia traballada en coordinación cos medios infames, cos seus antofalantes, que con diñeiro público de todos e de todas, cada día tratan de convertir a política nunha gran estercoleira. Pero saelles mal ao Partido Popular. 4 anos... Deixa de acabar, pero podo por favor. falar ou non podo falar? Está na súa intervención. Nadie 4 anos de caza maior do alcalde de Santiago, 4 anos de caza maior tamén do meu compañeiro Jorge Duarte, e 4 anos de campañas sucesivas de descrédito aos homes e mulleres do grupo de Compostela Berta, con un xeito de aspirar a obter esa peza tan prezada por vostedes, como sería o titular de os de Compostela Berta, son como os outros, como tantos outros que pasaron por aquí e foron condenados, pero non teñen esa peza. A honestidade, e vou rematando, non se merca nin un bufete caro de abogados, nin se pode producir nun gabinete de asesores. A honestidade é un valor moral e individual, incompatible con mentir, incompatible con acusar ou sinalar a persoas ou a empresas da cidade, e incompatible tamén coa banalidade do mal. A honestidade non é o exercicio cínico da política, senón, e remato, a honestidade é o prerequisito da credibilidade política, condición que vostedes dilapidaron nun antigo mandato. Vamos a seguir. É alucinante que non lle deixe de rematar, e logo podes decir o que queirades, de verdad. No. Bueno, ela pode dar o que considere.
No, perdona, Marta. Ela pode dar o que considere. Aquí tense escoitado intervencións moi duras de todas as bancadas e se escoitan. Moi duras. Dicir, bueno, non sei, se se toca amor, pois ao mellor non foi amor. Pero dito isto, aquí se ten escoitado todo. Vale. Bueno, moi ben. Vamos a seguir. Queda un punto, creo. Sí, toma en consideración de mocións presentadas polos grupos municipais e aí parece ser que non se echou un acordo con unha posible declaración institucional sobre a conmemoración dos 40 anos das primeiras eleccións democráticas. Así que, señor Paco Reyes, a súa quenda. Pois grazas, señor alcalde. Se vostede me permite, eu quería tamén facer a miña despedida, pero esperaba a última intervención. A ver, home, pero por favor. Non te importa, non, María Xosé? Por favor, un pouco de respeto, deixa de xente. Pois eu o primeiro que quería decir é que para min ten sido unha honra compartir bancadas nesta corporación con todos e con todas vos. Como eu teño falado moito nos plenos, pois quero aproveitar para pedir disculpas cando alguna persoa pois teña molestado ou ferido nas miñas intervencións. Quero decir que no meu caso tentei de facer memoria, porque gustaríame tamén poder desculpar os demais, pero non conseguín lembrar ningún caso no que a mí me molestara ou me ferira a intervención de ninguén, polo tanto, non hai nada que eu poida ou que teña que disculpar no meu caso. Tamén teño que decir que ten sido unha honra para alguén que é un servidor público vocacional, eu son un funcionario por oposición, pero por vocación, pois ter sido o representante dos veciños e veciñas de Santiago de Compostela. E quería, pois, a Manuel, a Maite, a Claudio, a María Xosé, a Pepa, a Rubén e a Manolo desexarlles o mellor no persoal e no profesional. E aquelas persoas que ides continuar na corporación desexarvos moitísimo acerto, porque o acerto que teñades pois vai ser en beneficio de todos os veciños, de todos nós. Dito isto, tamén gustaríame, aínda que me alongue un pouco máis, e se mo permite María Xosé, pois gustaríame facer un recoñecemento por unha banda aos empregados públicos deste Concello, nas persoas dos secretarios xerais do Pleno e dos interventores que teño coñecido, que a mí me teñen axudado moitísimo, a verdade que o agradezo de verdade que moito a vosa profesionalidade, a vosa dedicación. Quero tamén agradecer ás persoas de apoio do noso grupo municipal, Eva e Mari e Eva, sin que sería totalmente imposible facer a labor de oposición que fixemos. E por último, se mo permitides, quero facer un recoñecemento polo seu traballo, a súa capacidade e a súa lealtade, tanto a Gonzalo como a Mila como Gonzalo. Nos sentamos aquí e fomos compañeiros de bancada, e eu marcho sendo amigo e vos sendo amigos meus, iso non se vai perder nunca. E dito isto, xa entro a decir que o 3 de abril de 1979 pois se recuperaba a democracia municipal nunas eleccións libres e democráticas no noso país. Dende entón levamos 40 anos de esa liberdade, levamos 40 anos no que os principios constitucionais desa Constitución do 78 de autonomía local, de suficiencia competencial e financiera se foron traballando e se foron creando e poñendo todas as diferentes pedras para leválo adiante. Eu quero facer un recoñecemento a todas as persoas que padeceron no seu momento durante os 40 anos oscuros da longa noite de pedra, que padeceron exilio, que padeceron cárcere, que padeceron tortura, e algúns deixaron a vida para que nos podamos disfrutar dunha liberdade. Quero tamén facer un recoñecemento aos milleiros de concelleiros e concelleiras, de alcaldes e alcaldesas que en toda a xeografía do Estado pois defenderon durante todo este tempo e souberon xestionar o achegamento dos servizos públicos da maior calidade aos veciños e veciñas do noso país. E quero tamén facer un recoñecemento a aquela sociedade que no 77 e no 78, a través dos seus representantes, foron quen de ter a altura de miras e a xenerosidade para acadar unha Constitución que dura 40 anos, a primeira Constitución que temos que quen de durar tanto ou máis que a dictadura da que tivemos que sair e que tivemos que superar. É certo que nos queda aínda moito traballo por facer conxuntamente a todas as forzas políticas, particularmente seguir avanzando no que é a autonomía municipal, a reforma do financiamento local, pero iso xa lle vai quedar a nova corporación, a que, insisto, lles desexo moitísima sorte e moitísima acerto. Polo tanto, a nosa moción o que plantexa
e instar ao Concello para que, lembrando o espírito das eleccións municipais daquel 3 de abril do 79, que fixeron posible impulsar a modernización do noso país dende os seus povos e cidades ao conxunto de forzas políticas, institucións, a Federación Española de Municipios e Provincias, a FEGAM tamén, a xentes sociais, económicos, a cidadanía, a sociedade civil, a comprometerse pola modernización do goberno local en España para que novamente dende as institucións inframunicipais, como as parroquias, distritos, pedanías, ou dende os gobernos intermedios nas provincias e nas illas, pasando polos nosos povos e cidades, podamos seguir contribuindo a que a historia de España sexa historia dun país que ten os seus gobernos locais aos mellores aliados para continuar avanzando pola senda de progreso, a transformación e a construción dunha sociedade máis libre, máis próspera e, sobre todo, con máis xustiza social. E, por último, celebrar no Concello de Santiago un acto institucional de recoñecemento deses 40 anos da celebración das primeiras eleccións municipais da democracia despois dos 40 anos de ditadura. Moitas grazas. Gracias, Paco. Goretti. Ben, pois o BNG únese, non podía ser de outra maneira, o que é o recoñecemento, está claro, dos 40 anos de eleccións municipais en democracia. Partillamos non esa idea, e a idea de facer unha celebración no Concello de Santiago, tamén porque nos parece que é importante botar a ollada atrás, lembrar e ter memoria histórica a respecto do que sucedeu xustamente na etapa anterior, a respecto de todo o que foi unha etapa de asasinatos, de represión, e dunha represión que tamén foi moi forte cos representantes institucionais, cos representantes das corporacións democráticas elexidas. Así que, nese sentido, digamos que intentamos chegar a un acordo dunha declaración institucional que finalmente non foi posible, e explico un pouco tamén cal é a nosa posición, porque, claro, ese recoñecemento que partillamos, o que entendemos que non pode facerse desde unha perspectiva que na exposición de motivos aparece, e logo en algún dos puntos da resolución tamén, nunha perspectiva que sí que nós non concordamos de ensalzamento da Constitución, unha Constitución que o nacionalismo galego non apoiou por non recoñecer o dereito de autodeterminación e, ademais, por, ao final, acabar impoñendo unha legalidade asimétrica en distintas cuestións, por exemplo, no tema da lingua, todo o dereito e o deber para o español, única e exclusivamente non un dereito que, ademais, é formal, que non acaba sendo un dereito real para o galego en todos os ámbitos. Entón, eu creo que hai moitísimas cousas que das anteriores, da anterior época, pasou justamente a etapa da democracia nesa mal denominada, ás veces, transición española. Eu recomendaría, xa que supoño que aínda neste período electoral que haberá algún parón agora de Semana Santa, hai un libro de Manuel Monge moi importante, Guía para non perderse en política, 120 realidades silenciadas, que fala moi ben un pouco de por que vivimos un neofranquismo, e conta a cantidade de persoas e de propostas políticas que continúan da etapa da ditadura agora. Entón, o BNG, como é sabido, cuestiona o marco autonómico e o constitucional, entendemos que non é o adecuado para resolver os problemas do noso país e, por tanto, entendemos tamén que na exposición de motivos non se recolle algúns elementos que para nós son fundamentais, porque nos últimos tempos estamos nun camiño de recentralizar este Estado, de mostrar a súa cara máis antidemocrática. E insisto que isto non é únicamente desde unha cuestión que se pode dicir, é unha posición ideolóxica, igual que na exposición de motivos recóllese únicamente o agradecemento aos milleiros de socialistas destes anos, por iso creo que era mellor facer algo máis amplo, pero senón que eu tamén falo da discriminación económica, da necesidade de que se mude o financiamento para os concellos, ou da necesidade tamén de que se remate con este agravio que fai que Madrid pague o 2% de suplemento territorial na tarifa eléctrica, mentres que nos pagamos un 34%. Así que eu insisto que festexar a democracia, que nos parece ben, avanzar nela contra a involución que estamos a sufrir, sí, pero desde logo desde unha crítica que no BNG facemos moi grande a un sistema injusto que leva profundizando ademais moitísimo nos últimos tempos en desigualdades cada vez máis grandes, tanto desde o punto de vista individual como desde o punto de vista colectivo. Por iso a nosa posición é un tanto crítica, entendendo que, desde logo, que era o segundo punto do acordo, era un pouco que se nos podía unir a todo o mundo. Esa era a idea a hora de facer unha proposta de declaración institucional. Gracias, Goretti. Señor Brunet. Gracias, alcalde. Buenas tardes. Bueno, la verdad es que lamento las palabras extemporáneas de la señora Lois
y lo que sí le agradecería es que no proyecte sobre mi grupo las sombras de una dudosa ética pública de la que ustedes mismos tendrán que responder. En fin, nosotros somos plenamente conscientes de la importancia de la democracia local para el desarrollo de los pueblos y para el desarrollo de las ciudades. Una democracia local que trae causa de un principio constitucional que es la autonomía local, ¿no? Habría que volver la vista atrás y hacer una comparativa entre lo que era la situación de los ayuntamientos y de sus residentes, pues en el régimen anterior, ya no solamente por ser un régimen dictatorial, sino porque ser un régimen, bueno, pues que tenía un sistema normativo que traía causa del sistema centralista francés. Por lo tanto, nosotros no tenemos ningún inconveniente en comprometernos con la democracia y con la autonomía local. Con la autonomía local, la autonomía, como tantas veces se ha dicho, no es soberanía, porque a veces la autonomía local también ha producido algunos excesos indeseables, pero nosotros no tenemos ningún inconveniente en comprometernos con el principio de autonomía local y no tenemos, por supuesto, ningún inconveniente en conmemorar pues esas elecciones de 1979 y sobre todo el espíritu de la Constitución y el espíritu de aquellos años, ¿no? También podríamos conmemorar estos 40 años de democracia local en Santiago, y si conmemorásemos esos 40 años de democracia local en Santiago, pues habría también pues algunas líneas para aquellos compañeros de corporación que hoy viven pues su último pleno ordinario, ¿no? A los de mi propio grupo, a los compañeros del propio Grupo Popular que abandonan la corporación, pues digamos que en los próximos días, ya de una manera privada y más sentida, les ajustaré afectivamente las cuentas, pero hoy me permitirán pues que despida a otros tres compañeros, que son Manolo Dios y Paco Reyes y Rubén Cela, ¿no? Bueno, toda la suerte del mundo para el señor Dios, al cual tengo que reconocerle algo. El señor Dios no fue rencoroso conmigo, porque en una ocasión pues tuvo un detalle personal bonito, yo creo que pocas semanas después de que yo hubiese sido pues legítimamente duro con su gestión por el tema que casi no quiero mencionar de los comedores escolares, ¿no? Por lo tanto, reconozco que no fue un hombre rencoroso, no sé. Sí, reconozco que no fue un hombre rencoroso, pero bueno, espero que esa cualidad no sea el motivo pues que le haga salir de las listas de Compostela Berta, ¿no? Supongo que ese no será el motivo. Y por supuesto me quiero despedir especialmente del señor Cela y del señor Reyes. En mi caso entenderán ustedes el motivo de la despedida. A lo largo de los últimos 4 años yo he tenido que soportarles, y ellos a mí, probablemente pues para ellos haya sido más duro incluso de lo que fue para mí. Hemos tenido recíprocamente que soportarnos. He calculado en no menos de 300 debates radiofónicos y televisivos, al margen de los debates plenarios. Un horror. Sobre todo los debates televisivos, porque los debates televisivos se solían producir pues, los martes, los miércoles, y después se reproducían sistemáticamente, incluso los domingos. Yo pues, solía aprovechar los domingos para planchar y ponía la televisión para buscar pues, algo de ambiente, y me encontraba conmigo mismo, con el señor Cela y con el señor Reyes, y aquello era, de verdad, bueno, en fin, era así, una pesadilla. En fin, pero en todo caso, bueno, yo no puedo dejar de reconocer pues, su trabajo desde otra perspectiva y con otros criterios pues, en esta corporación. Es el de ambos tienen pues, estilos distintos, son personalidades distintos, pero bueno, pues también son dos concejales, o han sido 2 concejales con una notable capacidad de argumentación. Otra cosa es el valor, la orientación de esa argumentación. Decía, y ya concluyo, decía Susan Sontag que hay 2 pasaportes con los que las personas podemos transitar las ciudades, que uno es el de la enfermedad y otro es el de la salud. Yo creo que hay otros 2 pasaportes, uno es el de la condición de cargo público y otro es el de la condición, bueno, pues de simple ciudadano, de simple contribuyente, ¿no? Ustedes ahora pues adquieren ese pasaporte, bueno, pues que a veces no tiene pues los privilegios o las oportunidades que ofrece el pasaporte de ser cargo público, pero ofrece desde luego mucha más libertad, y yo les deseo que ejerciten esa libertad de la manera más fructífera para ustedes. A usted, señor Reyes, le hago una petición. Usted va a ser el director de tesis de un íntimo amigo mío, le pido por favor que no le meta pajaritos socialdemócratas en la cabeza. Y en fin, nada más, y, en fin, parafraseando unos célebres versos de Borges, pues hasta cualquier tarde en cualquier jardín, nada más. Marta. Ben, antes de dar resposta á moción, simplemente un breve comentario que lamento que os compañeros e compañeras do Grupo Popular tomaran polo persoal as miñas declaracións na interpelación, porque son unhas declaracións para reafirmar a nosa honestidade, fundamentalmente eso, e por todos os agravios polos que tivemos que pasar estes 4 anos, e non é nada persoal con ningunha
dos que están na bancada. Ben, dito isto, e concordo ca compañeira Goretti, bueno, pois é unha mágoa que non se poderá chegar a esa declaración institucional sobre o cumprimento dos 40 anos das eleccións municipais do 79, sobre todo tendo en conta esa coincidencia no recoñecemento de poder organizar un acto institucional dos 40 anos e o recoñecemento tamén das eleccións locais do 79. E xa que hai debate, pois teño algunhas notas realizadas en relación ao que tamén a nós, dentro do Grupo de Goberno de Compostela Aberta, nos supón pois un distanciamento crítico da exposición de motivos da moción do Grupo Socialista. En primeiro lugar, sorpréndenos un pouco esa lectura un tanto plana, un tanto histórica e carente de perspectiva como que fai o Partido Socialista na súa moción. É certo que se trata dun documento político, non dun estudio histórico, pero, dende o meu punto de vista, tamén comete varios erros graves que sorprenden os representantes dun partido con máis de 100 anos de historia. Fala o señor Reyes do 40 aniversario da democracia municipal e di que esta naceu da man da Constitución de 1978. O certo é que a democracia municipal, señor Reyes, comenzou en España antes no século XIX, con febleza e pouca aplicación práctica antes da Primeira República, coa implantación do sufraxio universal durante o breve período da Constitución de 1869 e a Lei Municipal de 1870. Con desconfianza durante a restauración e a ditadura de Primo, foron resultados municipais os que provocaron, recorde, a caída do sistema, pero con firmeza e plena vixencia na Segunda República. Lembremos a Ángel Casal, a Lope del Riego e a tantos outros cargos municipais escollidos democráticamente pola veciñanza. Por outra banda, faise unha lectura certamente idílica, moi institucional e hexemónica da transición, gabando a altura de miras das forzas políticas e das persoas que ocuparon cargos institucionais. Hai outras lecturas politolóxicas da transición que van en outra dirección e en outro tipo de explicacións. Sen negar que estamos ante o período máis duradeiro en termos de convivencia democrática, dende o noso punto de vista tamén se trata dunha lectura un tanto simplista, pois as primeiras eleccións democráticas despois da dictadura franquista supuxeron nalgúns municipios pois unha profunda ruptura de índole democrática, pero noutros tamén hai que recoñecer que supuxo non máis que unha continuidade dos cargos designados pola administración de Franco. E precisamente en Galicia, en algúns casos, ata datas moi recentes. Tamén temos casos de persoas que ocuparon cargos municipais por intereses espurios, por lucro persoal, e que supuxeron páxinas vergoñentas para os seus concellos. As generalizacións, pois é o que teñen sempre tamén, son perigosas e tamén pois cumpre matizar. En segundo lugar, xa se ten celebrado algún aniversario anterior, como é o caso dos 30 anos da Corporación Democrática no 2009, coa publicación dun documento e de xornadas, e a diferencia do que ocorre en 2019, que tal vez en aquel ano non coincidía cunha cita electoral, o cal pode limitar eventos. Aproveito a segunda intervención para engadir algún apunte máis a esta consideración da moción. Paco, algo que engadir? Pois sí, moitas grazas. Bueno, grazas aos comentarios pois amables que teño escoitado, particularmente do compañeiro Alejandro. Bueno, quería decir que probablemente eu non me expresei ben, ou xa estamos cansados estas horas, pero eu falei concretamente do novo período democrático municipal. Ese sí que é a partir da Constitución de 1978. Segundo, eu fixen un recoñecemento dos represaliados, grazas aos que precisamente chegamos a unha situación de liberdade despois de 40 anos de dictadura. Bueno, eu volvo a preguntar o mesmo que dixemos cando fixemos aquí o debate sobre os 40 anos da Constitución. A mí se me poden decir que a outra Constitución na historia constitucional deste país ten durado 40 anos, Constitución democrática, pois a verdade é que a tería en conta, pero a descoñezo. E despois, mire, eu non vou entrar en determinadas personalidades que a partir do 3 de abril do 79 ocuparon cadeiras, bancadas como concelleiros ou mesmo como alcaldes ou alcaldesas. Eu sei que a partir do 3 de abril do 79
todos os concelleiros e concelleiras deste país, todos os alcaldes e alcaldesas deste país foron elexidos libre e democráticamente pola cidadanía española. Polo tanto, a partir dese momento, todos foron cargos elexidos libremente. Outra cosa pode ser as súas biografías, pero certo é que a partir dese 3 de abril todos foron elexidos democráticamente. Eu o que quero decirlles, en calquera caso, coñezo perfectamente a diferencia de valoración do que ten sido o proceso de transición democrática, por certo, con un protagonismo importante de partidos que hoxe forman parte de un partido como Unidos Podemos, refírome particularmente ao Partido Comunista de España, con unha participación importantísima durante o proceso da transición, pero quero decir que o que se soe votar é precisamente as propostas de resolución, vale? Non as exposicións de motivos. En calqueira caso, a miña última intervención. Moitas grazas a todos. Algo que engadir do BNG? Algo que engadir do Partido Popular? Algo que decir, Marta? O engadir casi tampouco vou utilizar esta segunda quenda. Que votamos? Voto? Vale. Moi ben. Señor secretario, pasamos a... Votos a favor desta moción do Grupo PSDG-PSOE sobre a conmemoración dos 40 anos das primeiras eleccións democráticas. Votos a favor, grupos PP e PSOE. Votos en contra, ningún. Abstencións, Compostela Aberta, PNG, quedaría aprobada. Bueno, antes de levantar, os quería dar unha información. Bueno, primeiro, reiterar os agradecementos a xente que de seguro se non vai continuar na corporación. Segundo, anunciarvos que o mellor ainda nos vamos a seguir vendo nesta corporación en cuestiones menores ou en cuestiones puntuais, como hai un pleno de actas e un pleno de mesa, non? Actas, obligatoriamente, eso sí. Pleno de actas, pleno de mesa, e non sabemos se mellor algún modificativo de urxencia económico que intentaremos que distorsione o menos posible e que pactaremos a maneira de facelo, vale? E agradecer ya a todos, creo que todos, Agas, Manolo Dios e era María Corral, tiveron a oportunidade de decir algo no salón plenos. Entón, Manolo, si queres comentar algo, e iba yo a decir a María, pero non tive ocasión. Si queres comentar algo. No, simplemente que moi honrado de compartir corporación, moi agradecido a todos e a todas, e moita sorte a cada quen no seu respectivo futuro. Eu non creo que vos vote especialmente de menos, pero sí que vos levo no corazón. Moitas grazas. Bueno, pois moitas gracias, levantamos a sesión.